Hola. Empezamos. Esperamos a que llegue. Bueno. Esperamos un segundo por Víctor, por cortesía. Sí. No sé si va a hacer calor. No sé si pechar la puerta, xa por eso. Bueno, benvidas e benvidos a todos ao Colexio de Arquitectos de Galicia, na Delegación da Coruña. Hoxe temos un acto no que celebramos o 75 aniversario da editorial Galaxia e para nós é un honor ter aquí esta celebración. E neste marco, pues, imos celebrar unha reflexión e debate que ten por obxectivo ofrecer prospeccións, ideas e propostas adiantando tendencias de futuro nunha serie de ámbitos chave da sociedade e da cultura, situándose en Galicia na data simbólica de o 2050. Bueno, co título Impacto social da ciencia e da tecnoloxía, e coa coordinación de Marilar Aleixandre e Sonia Villapol Salgado, poderemos escoitar a Xan López Saborido, José Manuel Andrade, Ángel Carracero e Sonia Villapol Salgado. Bueno, bons días. Dende a arquitectura como disciplina integradora de coñecemento, quería insistir en primeiro lugar en que o acceso a coñecemento debe ser considerado un dereito da cidadanía, pero non só o acceso a coñecemento, tamén a construción de coñecemento debe ser considerada un dereito da cidadanía. Estamos nun dos momentos máis delicados da historia da humanidade e neste momento tan delicado, onde o coñecemento e tamén os saberes son tan esenciais, vivimos nunha gran crise de coñecemento. Por que? Porque hoxe o coñecemento atópase fortemente fragmentado e controlado pola orde mundial económica e epistémica hexemónica que impón os seus paradigmas en base aos criterios do máximo beneficio para as economías globais da acumulación de capital. Estes paradigmas que eclosionaron no marco da modernidade fósil negan o espazo, o tempo, as condicións ecolóxicas, os recursos cognitivos, a diversidade cultural e os valores das comunidades e territorios, provocando unha fonda ruptura cultural e social e un grave deterioro das relacións entre os seres humanos e a biosfera. Como arquitectos, consideramos imprescindible contrarrestar esta violencia, esta orde discursiva epistémica hexemónica, rachar as barreiras disciplinares que illan aos investigadores e crear espazos cognitivos máis plurais, máis abertos, dende os que traballar na construción creativa e propositiva de novos marcos disciplinares e de novos imaginarios dende cosmovisións ligadas ao respeto á vida no seu amplo sentido, porque a mellora das condicións de vida no seu amplo sentido tamén é a tarefa principal a que servimos como arquitectos e arquitectas. Benvidos a todos a esta maravillosa xornada. Grazas. Bueno, boas tardes. Vamos comezar, pois, o terceiro dos foros
Grial Galicia 2050, cos que forman parte da programación que Galaxia elaborou para celebrar o seu 75 anos, o seu 75 aniversario. O primeiro celebrouse en Pontevedra, arredor de arte contemporánea. O segundo foi en Santiago, arredor de temas como a demografía e o territorio. E hoxe temos pensar este impacto social da ciencia e da tecnoloxía que coordinan Marilar Aleixandre e Sonia Villapol. Quer dicir que Marilar Aleixandre formou parte do Consello, bueno, coincidimos, formou parte do Consello de Redacción de Grial e, Grial está na orixe, na cerna do nacemento de Galaxia. Por tanto, tiña sentido que, como tal, se sumase ás actividades do 75 aniversario. E eso é o resultado desa contribución, hoxe é un deles. Vou ser moi breve para dar as gracias ás persoas que colaboran con este acto. En primeiro lugar, aquí a delegación da Coruña do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e a súa presidenta da delegación, a Ruth Varela. Tamén estes foros contan coa axuda e colaboración da Secretaría Xeral da Lingua. Hoxe nos acompaña Pura Galán, representando a Consellería de Cultura. Como non, claro, outra vez a Sonia e a Marilar polo traballo de organización da xornada. E os relatores, os 4 relatores que elas invitaron e que serán os que dean contido a esta sesión. Tamén informar que as conferencias, o acto de toda a tarde será transmitido en directo, en streaming, polos amigos de Teltec. Bueno, para rematar, só quero decir que en Grial non foi alleo aos intereses de Grial, non estuvo a ciencia, non foi alleo a eles. Incluso en 1999, a piques de presentarse, creo que foi en 2020, o primeiro borrador da secuenciación do genoma. En 1999 hubo un número de Grial que recolleu 2 colaboracións importantes naquel momento, unha de James Watson, que tuvo un papel moi relevante no proceso de secuenciación do xenoma, e outro de Evelyn Fox-Keller. Quero dicir con isto que o papel da ciencia tamén Galaxia o entendeu como un aspecto importante da cultura, atendendo ademais a unhas dos obxectivos da revista cando se fundou, que era tamén, entre outras cousas, ser vehículo de incorporación a Galicia da cultura universal. E xa que estamos aquí na sede do Colexio de Arquitectos, vou recordar que tamén tuvemos un número monográfico que quedara estupendo sobre Daniel de la Sota, que no seu momento, Alejandro de la Sota, que no seu momento fora un número moi recoñecido. Bueno, máis nada, moitas gracias a todos os que apoyaron estas xornadas e agora cedo a palabra a Enrique Monteagudo, que... a Pura Galán, que dirá unhas palabras. Despois falará Monteagudo e despois xa deixaremos a praza a Marilar e a Sonia. Os meus compañeros de mesa, a todos os asistentes. Antes de nada, pois, por suposto, quero agradecer o convite a este acto en nome do Secretario Xeral da Lingua, de Valentín García, que lamentablemente pois non pode estar neste momento.
Por suposto, é unha honra para min atoparme aquí en nome de figuras tan importantes da nosa cultura e da nosa ciencia. Creo que é un momento especial, desde logo, para a Editorial Galaxia. Estar, insisto, neste Foro Grial Galicia 2025, pois é unha auténtica honra para min. Sobre todo por asistir a un evento, a un acto no que o pensamento, no que a cultura, o coñecemento, pois é a base, non? E ademais non só iso, ser espectadora, senón que tamén todo este acto, todo este ciclo de todas estas conferencias, pois lóxicamente teñen como vínculo e como vía como canle de comunicación o galego, non? En fin, pouquiño máis que comentar, e insisto nas grazas, nos agradecementos e nas felicitacións a todos, particularmente pois ás organizadoras, tanto Marilar, Alexandre como Sonia Villapol. Boa tarde, grazas. Pois eu tamén vou procurar ser breve. Moi boas tardes. Este é a terceira entrega desas 4 que organizamos desde a revista Grial para acompañar o 75 aniversario de Galaxia. Como dixo antes o Tullo, primeiro foi cultura, arte e identidade. Foron 4 grandes áreas temáticas que nos pareceron que non esgotaban, diríamos, as cuestións que temos que pensar cara adiante, que vedes que é un pouco o título xenérico, non, destes encontros, pensar Galicia cara adiante. E son 4 grandes áreas que non esgotan as temáticas, desde logo, pero que creemos que eran 4 áreas relevantes de reflexión. Esta primeira de cultura, arte e identidade, que fixemos no Museo de Pontevedra, a segunda de sociedade, economía e territorio, que fixemos en Santiago, e despois desta mesma de impacto social da ciencia e da tecnoloxía, imos ter a última en Vigo sobre a comunicación e as novas tecnoloxías da comunicación e a información. Como vedes, pues, efectivamente, hai moitas cousas que quedarían fora disto, pero son todos eles temas de grande relevo para pensar no momento actual e para pensar os desafíos que temos cara ao futuro. Nos, a pesar de que organizamos isto temáticamente, tamén tiñamos un interese moi especial, así o dixemos, e así se ve neste mesmo programa de hoxe, en que fosen reflexións na medida do posible transversais, na medida do posible interdisciplinarias, que fosen reflexións de interese, diríamos, fora do marco especializado de cada unha das persoas que vai falar. Todas elas persoas expertas e auténticas especialistas nos temas que tratan, pero con demostrada capacidade para difundir coñecemento, para dialogar con outras disciplinas e para dirixirse á sociedade. Esta é realmente o desafío que se propuso desde o comezo a revista Grial, como sinalou agora Soutullo, con unha abertura cada vez maior a estes ámbitos que, de alguma maneira, antes estaban non excluídos, pero non moi incluídos tampouco. Cando se pensaba en cultura galega tendían a obviarse a economía, as ciencias en xeral, as ciencias exactas, as ciencias naturais. Desde hai tempo nos estamos abrindo cara a isto. Creo que a revista neste momento, calquera que a vexa, verá como hai unha atención constante a estes temas. Axudounos moito no seu momento Marilar, e sigue nos axudando, pero a darlle un impulso como membro do Consello de Redacción da revista. Entón, aquí o que se nos propón son grandes temas que nos interesan a todos como cidadáns e cidadás e como país tamén. Esta mañá vin aquí a participar na homenaxe a Ramón Pérez Costales, un médico que tivo moita presenza na Coruña nos finais do século XIX, comezos do XX, e aí comentaba a necesidade que temos de reivindicar estas figuras, de homenaxear estas figuras que nos recordan a importancia extraordinaria que tivo a ciencia, non só no avance do coñecemento, que de por si é, por suposto, moi interesante, senón na mellora das condicións de vida das sociedades e mesmo da estrutura das nosas sociedades. Este é un desafío que hoxe é máis actual que nunca. Supoño que
o relatorio de Sonia Villapol polo título xa sabemos que se vai dirixir cara a isto, dunha forma moi directa, porque, inda que pareza increíble, nesta actualidade temos que estar reivindicando o coñecemento científico, temos que estar reivindicando o labor dos e das científicas ante unha emerxencia destes discursos totalmente irracionalistas e que parece que nos queren levar ao tempo de, non sei moi ben, a que tempo da escuridade. Entón, creo que é especialmente oportuno traer estes temas aquí. Agradezo moitísimo a Sonia e a Marilar que artallase un programa tan interesante, tan empolgante, diríamos brasileiros, e a Xoan López, a José Manuel, a Carracedo, que tiveron a amabilidade e a generosidade de responder a ese convite. Así que, máis nada, moitas grazas e comenzamos. Querías poñer outra cadeira para que estemos os cinco? Sí. O que pasa que Ángel... Sí, Ángel non chegou, non? Sí, sí. Creo que eu entendí que estabas... Sento, entón, no teclado para non deixar de Carracedo. Senta aquí, non vamos a deixar un sitio. Ben, pois, boa tarde. Ben, agora sí, non? Boa tarde. O programa coordinámoslo entre Sonia Villapol e máis eu, pero como vou presentar os relatores, relatora, pois vou comentar isto. As ciencias e as tecnoloxías teñen un dobre impacto na sociedade que se ten caracterizado como construtivo e destructivo. Nunca, noutros séculos, viviron as persoas ate idades tan avanzadas. Nunca sobreviviron en tantos países a meirande parte dos nenos e nenas nacidos, grazas a avances como as vacinas. Porén, nunca, tampouco, se enfrontou a poboación mundial ante unha emerxencia climática que trastorna os equilibrios do planeta. A este desafío, dun carácter máis científico, se queredes, únese a degradación dos procesos de verificación de información. De modo que eses procesos degradados reciben o nome de posverdade. A difusión de embustes, que ás veces son chamados fake news. O negacionismo climático chegou ao goberno de países tan importantes como Estados Unidos, onde hai unha verdadeira campaña sistemática de ataques á ciencia e ás institucións científicas, as universidades, os museos, os centros de investigación. E é un contexto difícil para desenvolver o pensamento crítico. Os 4 relatorios, falta Carracedo, que sei que dependía da hora en que acaba de traballar no hospital a muller e unirase agora, achegan olladas complementarias sobre estas cuestións. Dous deles, o primeiro, que é o de Xoan López, e o último, que é o de Sonia Villapol, adoptan un enfoque máis xeral, pódese dicir que planetario. E os dous, segundo e terceiro, o segundo de José Manuel Andrade e o terceiro de Ángel Carracedo, están centrados en Galicia. Compre agradecer
os 4 que malia os seus múltiples compromisos atendesen o chamado de Grial. Xan López ten formación de enseñeiro e é activista climático e membro do Instituto Meridiano de Políticas Climáticas e Sociais de recente creación. En maio publicou o ensayo El fin de la paciencia, un ensayo sobre política climática que está alcanzando gran repercusión. Podedes ler onte sobre este ensayo unha entrevista que lle fixeron no Faro de Vigo, no que, por certo, mostrando as cousas que pasan no país, el fixo a entrevista en galego e o Faro traducindo a castelán. Isto non vos extrañará, sobre todo cando se trata de cousas de ciencia, non poden ir en galego. José Manuel Andrade é director da Fundación Juana de Vega, dedicado ao desenvolvemento do medio rural en Galicia e é experto nos retos dos espazos rurais e nas principais actividades económicas do agro galego. E uso esta oportunidade para lembrar que a Fundación Juana de Vega é un exemplo admirable de traballo a favor de Galicia. E, ademais, que a Juana de Vega antes falouse de Ramón Pérez Costales. Bueno, pois ao lado de Juana de Vega, que me perdone, Ramón Pérez Costales, o sea, era de segunda, vale? E Juana de Vega, xa en Galicia é algo coñecida, xa na Coruña, polo menos a xente sabe que hai unha rúa, bueno, sei non, porque está nunha novela e eu fixe unha biografía dela. Fora de Coruña, en fin, non quero estenderme nesto, casi nada, e fora de Galicia, nada. Entón, isto é unha xustiza que alguén terá que reparar algún día. O noso científico galego, tal vez máis relevante, é Ángel Carracedo, e malia a súa intensísima dedicación á investigación, o seu traballo de difusión na ciencia nos centros escolares é tamén intenso. Prácticamente unha vez a semana vai a algún instituto ou algún colexio a falar das ciencias. É profesor na USC e director da Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica e o seu traballo mereceu numerosos premios. E Sonia, con quen comparto a coordinación deste foro, é neurocientífica no Texas Medical Center de Houston e profesora na Universidade de Weill Cornell en Nova York. Investiga o impacto da microbiota no cerebro e a nanomedicina en enfermidades neurolóxicas. E tamén está moi comprometida coa divulgación da ciencia en galego e o uso do galego. Hai unha frase atribuída a Hipatia de Alejandría, que tal vez sexa apócrifa, que di que as persoas aférranse a un presuizo ou superstición coa mesma enerxía que a unha verdade, ou máis, xa que o presuizo é intanxible e non pode ser refutado, mentres que a verdade é un punto de vista, por tanto, modificable. Disto trata precisamente o relatorio de Sonia, facendo unha chamada ao pensamento crítico, que é unha das ferramentas para facer fronte ás crises tratadas no seu relatorio por Xan. Entón, con isto, pois, dou paso ao primeiro relatorio que ten por título Estrategias... Non sei se xa puseches, non? No. Ah, non? Pois terás que usar o pincho ou algo para poñelo. O teu PowerPoint. Enviei-no por correo, non está aquí. Pois non sei, a quen yo mandaches por correo? No? A Xesús, sí. Estrategias experimentais fronte á crise climática. No? Pero tes un pincho. No. Bueno, aquí Podo reenviálo. Pues sí. Xan, que si queres entrar no teu correo aquí. Claro. Ben, o título é Estrategias experimentais fronte á crise climática e política. As crises derivadas das interaccións entre a tecnoloxía e a comunicación entre persoas pois son frecuentes nos foros, entón non pasa nada.
pedirá, seguramente pide un código, ¿no? Claro. Es que decirle no móvil que sí que eres ti. Es que decirle no móvil que eres ti. Pero non me envío, non recibo mensaxe. Sí, ahí tienes que tener un mensaje. No. Non sei se está configurado o teléfono. Sí, me cositas. Si no, envíame a mí, entro como presidenta. Envíame a presidenta. Claro, máis fácil. Sí. Presidenta.com. Esto se ve aquí. Porque en principio tenías que estar viendo una... Uy, ay, está entrando. Como era a dirección? María acaba de enviarte, Ruth, o Vale. teu correo. Vale. Si non, podes entrar no xan. Sí, sí, ahora entramos, no veo. Y entonces aquí ya vemos... Como era a túa dirección? Presidenta.coruno. Sí, pero si ya está... María Pereira, aquí teño de comida. Presidenta.coruña, arroba, coag.es. coag.es. Ah, no, estamos aquí. está enviando. Pero Es que non debería che aparece o que che enviou María? Non. No, bueno, estará a punto. Ah, bueno, sí. Vale, vale. Que como ponen comida, vamos a la... Un mensaje no... Bueno, ya está o teu tamén. Vale, xa estamos, aquí. 4,8 políticas, vale. ese. Pois xa o tes, mira, voucho abrir aquí. Sí, pantalla completa con que poda... Bueno, xa che dixo a ti que gustou co brazo roto. Xántate aí xa. Vale. Gracias. ¿Esta? Para ir por atrás de aquí. Sí, vale. Bueno, mil perdones por los inconvenientes técnicos. Pois moitas gracias primeiro ao foro pola invitación a este evento. Vou intentar ir rapidamente na miña charla, que como xa dixo Marilar, pois ten unha perspectiva un pouco planetaria, ¿no?, sobre as crises nas que vivimos. A modo de introducción, o contido un pouco desta charla creo que ten como 4 ideas fundamentais. A primeira é que o noso presente creo que pode entenderse de forma un pouco simplificada, pero como a intersección de dúas crises de enormes dimensiones, unha climática e unha política. A segunda é que estas crisis non son só desenvolvementos políticos, senón tamén consecuencias duns proxectos que poden entenderse como proxectos tecnolóxicos. Terceiro, que as consecuencias obxectivas, pero tamén subxectivas de vivir na intersección destas crises son graves e que determinan profundamente a nosa marxe de maniobra para tratar de superalas. E, por último, que a mellor forma de recuperar a iniciativa nesta situación tan complicada é abandonar as receitas abstractas e os dogmas definitivos e asumir unha perspectiva experimental máis pragmática sobre a política e a intervención política, ¿no? Entón, o primeiro destes proxectos é o antropoceno. Espero que despois da charla, entendo que chamalo proxecto pode parecer un pouco excéntrico, pero espero que despois da charla teña un pouco máis sentido. Como digo, o primeiro proxecto é o antropoceno, que pode entenderse como a converxencia da historia natural e da historia humana no noso planeta. É o momento que nas capacidades dos seres humanos para a transformación planetaria igualan ou superan as capacidades xeolóxicas do propio planeta Terra, ¿no?
No que se refire especificamente á cuestión climática, porque no que vou a centrarme, as concentracións de gases de efecto invernadoiro son agora máis altas que nos últimos 5 millóns de anos, e ese cambio ocorreu en apenas século e medio. Entón, é un cambio xeolóxico que ocorre a velocidade histórica. Isto creo que é algo inédito na historia do ser humano como especie. Nos últimos 300.000 anos nunca ocurrirá nada parecido. E, polo tanto, as condicións de posibilidade da civilización humana na Terra están en risco e entramos nunha época de enorme inestabilidade e fenómenos extremos de todo tipo que logo detallarei. Aquí hai unha gráfica moi sinxela onde se pode ver que a diverxencia das concentracións desos gases non ten, digamos, ninguna similitude con épocas anteriores. Creo que o impacto dos seres humanos na Terra está representado por estas gráficas. Cando hai unha vertical casi perfecta, aí normalmente hai un ser humano facendo algo. Entón, a causa evidente, digamos, a primeira causa obvia desta transformación é o aumento xigantesco das emisións destes gases de efecto invernadoiro por parte dos seres humanos debido ao uso de combustibles fósiles, principalmente carbón, petróleo e gas. Este proceso arrinca coa revolución industrial, co capitalismo da revolución industrial, e ten 3 puntos de inflexión, que son a segunda revolución industrial primeiro, en menor medida, e sobre todo a segunda posguerra mundial e a globalización neoliberal. E aquí hai unha gráfica de as emisións por fontes de enerxía, e como podedes ver, hai, de novo, subidas casi verticais en moitos casos. Este é un relato como moi típico, creo que, pero por profundizar un pouco no proxecto, digamos, do antropoceno, a causa menos evidente, creo, é a existencia dunha capacidade política e tecnolóxica ou tecnopolítica de lanzar e soster no tempo grandes proxectos a escala nacional ou incluso continental de construcción e desenvolvemento económico. Isto inclúe tamén as capacidades de desenvolver a capacidade estatal, de librar guerras e de formar alianzas e institucións a nivel internacional. Isto é diferente dunha lógica de pura acumulación económica, é capitalismo, pero é unha forma históricamente específica de capitalismo que é capaz de comenzar e finalizar con éxito proxectos que mobilizan a millóns de personas durante moitos anos. Como di o historiador económico Adam Tooze, a historia do capitalismo é unha historia de grandes proxectos que son unha forma de poder diferente da pura acumulación económica ou disciplinamento social. Este tipo de proxecto a enorme escala describe ben o século que vai da Revolución Industrial ao final da Segunda Guerra Mundial, pero tamén a época neoliberal en contra de concepcións un pouco simplificadas, creo, do neoliberalismo, porque o neoliberalismo non é o fin da lógica dos grandes proxectos asentados na capacidade estatal, senón a súa transformación e expansión a nivel mundial. Entón, este é o primer gran proxecto, digamos, o antropoceno. O segundo gran proxecto é o neoliberalismo. O neoliberalismo, quizáis non necesite como explicar o que é, pero por resumilo, é a reimposición da globalización liberal que se perde durante despois dos 30 anos de guerras mundiais. O neoliberalismo é a derrota dun amplio consenso transversal, tanto capitalista como socialista, pola redistribución das ganancias da expansión económica e tamén é a derrota das organizacións políticas que sustentaban aquel consenso, fundamentalmente os partidos políticos de masas no século XX. Esta derrota ten moitos efectos perniciosos, como sabemos, tamén algúns positivos, pero provoca sobre todo un derrube das estruturas de intermediación e autoridade social dominantes ata ese momento. Isto é unha foto de Davos, non estou dicindo que son cada foto, pero bueno, isto é Davos. De novo, hai unha explicación, digamos, máis sinxela das causas deste proxecto. A explicación máis obvia é a crise orgánica do anterior modelo de acumulación e gobernanza baseado na reinversión nacional dos excedentes e a redistribución das melloras en productividade. Chega a un impasse na década dos 70 do século pasado, na que finalmente se termina impoñendo un novo deseño de Estado que debilita os seus aspectos sociais e democráticos e potencia o seu papel de disciplinador e protector do capital mundializado, os chamados os mercados, tamén fundando novas institucións internacionais. Sin embargo, aquí tamén creo que hai como unha lectura un pouco máis tecnolóxica, un proxecto tecnolóxico, porque esta transformación é o resultado dunha serie de proxectos exitosos de globalización capitalista,
que preceden e mestúranse con esta revolución política, non? Máis puramente política neoliberal. Poderíamos falar de moitos exemplos, pero creo que os dous máis interesantes quizás son a deslocalización da produción a nivel mundial, que inclúe a creación de cadenas de valor mundiais, a produción chamada just in time, ou a contenerización, por poñer algúns exemplos, e, por outra parte, a reconstrucción dun mundo de finanzas internacionales que tamén pérdense en esas 30 anos de guerras mundiais, e aquí algúns exemplos de innovacións tecnolóxicas serían os mercados de eurodólares, de petrodólares, os tipos de interés flexible, a liberalización da conta de capital ou os bancos centrais independentes. Este é un proxecto longo e complexo de erosión do consenso de Bretton Woods, que fundamentalmente iba contra a libre circulación de capitais que les chamaban hot money e que culpabilizaban, digamos, das inestabilidades que levaron ás guerras mundiais. En retrospectiva, este neoliberalismo parece unha ofensiva unificada e inevitable, pero en realidade é o resultado da concatenación e intersección de moitos proxectos diferentes deste estilo. Este tipo de espellismo tamén opera de feito en calquera época hexemónica, creo, como os 30 anos gloriosos do capitalismo da posguerra tamén son unha concatenación de proxectos tecnolóxicos e políticos bastante complicados. Entón, isto creo que son como os dous proxectos, as dúas causas da nosa situación que provocan unha serie de crises. A primeira crise é a crise climática, que, bueno, pues de novo, quizás non faga falta falar moito dela, pero é o fin dunha época de enorme estabilidade climática no noso planeta, que sempre coñeceu o Homo sapiens como especie. Agora entramos na era dos extremos climáticos, por dar algúns exemplos, ondas de calor, choivas torrenciais, ciclóns, furacáns, incendios, perdas de colleitas, subida do nivel do mar, perda da biodiversidade, etc. O cambio climático é un acelerador de conflitos e unha degradación das condicións de vida na Terra para os seres humanos e todos os seres vivos. É natural centrarse nos efectos básicos para a vida e a infraestructura que causa a crise climática, pero tamén pode ter efectos casi inmediatos e moi duros para elementos centrais do capitalismo. Por dar un exemplo que me parece sintomático, algúns expertos falan da casi inevitable fin dos seguros de bens raíces en rexións enteiras do planeta. Xa está ocorrendo algo parecido en California ou Florida, nos Estados Unidos. Ante os riscos agafadores de incendios ou furacáns, as aseguradoras deciden simplemente deixar de operar en eses mercados. Se esos bens raíces non están asegurados, ademais dos efectos obvios para os seus donos, estos bens raíces non poden usarse como colaterales en ningún tipo de préstamo ou operación financiera e, polo tanto, o seu valor cae en picado. Os bens raíces son o 75% da riqueza mundial e só as primas dos seguros dos bens raíces son o 5% do PIB mundial. Entón, unha debilitación deste mercado é unha crise casi inconcebible para o capitalismo mundial. De feito, hoxe no tren, vindo aquí, había un artículo, teño aquí guardado, no Financial Times, que me parece que ten dúas frases sobre este tema, casualmente di: o valor económico de rexións enteiras, costeiras áridas propensas a incendios forestais, comezará a desaparecer dos rexistros financieros. Os mercados reaxustarán os seus prezos rápida e brutalmente. Isto é o Financial Times de hoxe mismo. Entón, esta é a primeira crise que nos toca vivir. A segunda crise é a crise política. A min gusta usar un termo que se chama, que con nome hiperpolítica, de un académico que se chama Anton Jagger. A idea aquí un pouco que vivimos despois deses estranos anos do fin da historia, da pospolítica. Agora creo que ninguén se atrevería a describir o noso presente como afastado da política. Mais ben parece que agora todo é política. Todos os aspectos da vida cotiá politízanse e serven para polarizar socialmente, pero isto non é a volta da bella política de masas do século XX, senón un tipo novo de política que Anton Jagger chama frenesí impotente, produto do fin desas bellas formas de organización social. A combinación de impotencia e aceleración xera unha subxectividade angustiada e esgotada. Unha cuestión clave para a miña lectura deste concepto é que isto non é unha situación excepcional a nivel histórico, senón máis ben unha volta á normalidade de largo recorrido. O excepcional, de feito, foi o dominio da política de masas en ese século XX. Outra cuestión clave é esta situación hiperpolítica tampouco é o produto dos avances sociais ocurridos desde 1980, como poden ser os avances feministas ou os avances na conciencia medioambiental. Botarlle a culpa disto é unha lectura reaccionaria, creo, do noso presente, na que caen forzas tanto de esquerda como de dereita.
E o risco desta nostalgia reaccionaria é ver eses avances de feito como a causa da nosa derrota presente. Eu creo que isto é un erro moi grave e moi común. Entón, esta sería a segunda crise. E a terceira, que podemos chamar cancelación do futuro, en un doble sentido. Primeiro, a volatilidade e a incerteza radicais son as novas características da nosa época, tanto a nivel climático como político, como acabamos de ver. O solapamento e a acumulación de crises é a gramática do cambio no noso presente, con efectos superiores á suma das partes desas crisis individuais. A ruptura dunha promesa de estabilidade biofísica e climática é un efecto inmediato do antropoceno e do neoliberalismo. A nivel político están a descompoñerse aceleradamente todos os consensos da segunda posguerra que definiron o noso mundo durante décadas, como, por exemplo, a chamada orde internacional baseada en regras. Creo que as últimas semanas, cos bombardeos en Irán son un exemplo clarísimo. Isto provoca unha ruptura dos mecanismos de xeración de sentido e de expectativas futuras. Vólvese casi literalmente imposible imaginar un futuro sustancialmente diferente ao noso presente, pero tamén imaginar a continuidade do noso presente. Este efecto psicolóxico ten unhas causas materiais que son as que veño explicando nos últimos minutos e non son un tipo de confusión extraña generalizada. Entón, ante esta situación de crises que se interseccionan, que se retroalimentan entre elas, que podemos facer o que tipo de política creo que pode funcionar neste momento histórico? Algunhas ideas soltas. A primeira idea que para mí é fundamental é que a volatilidade e a incerteza imposibilitan a gobernanza e a planificación nos sentidos máis tradicionais dos termos. Hoxe en día é complicado definir con precisión os obxectivos e os métodos para alcanzar as nosas políticas ou apoiarse en marcos institucionais e de gobernanza estables para alcanzalos. De novo, vimos a sombra mental de dúas grandes épocas de relativa estabilidade, como a época de Bretton Woods e a época neoliberal, que hoxe xa non existen ou están en crise. Unha primeira idea é a gobernanza experimental de Seibel, que este académico, unha definición académica da mesma de algo así, cito textualmente. A gobernanza experimental é un proceso recursivo de establecemento e revisión de obxectivos provisionais baseado na aprendizaxe da comparación de enfoques alternativos para a súa aplicación en diferentes contextos. Isto é prácticamente incomprensible, pero un pouco máis coloquialmente podemos explicarlo como que a gobernanza experimental fixa obxectivos xenerais, pero de forma flexible, é descentralizada e iterativa, conta coa participación de moitos actores diferentes. Revísanse os obxectivos e os métodos a partir das experiencias prácticas deses actores e para mí un tema clave é que pódense fixar como estándar mínimo os métodos máis eficaces que atopan estes diferentes actores en cada momento. Seibel dá exemplos como a regulación da calidade de auga, da calidade alimentaria e cousas deste estilo. Para él, como este tipo de gobernanza experimental está en contraste coa gobernanza máis clásica, máis vertical, máis de planificación a largo plazo. A seguinte idea interesante para mí é a da secuencia eficiente de Hirschman. Xorde no contexto das políticas de desenvolvemento en países fora do centro capitalista no século pasado. En estes países moitas veces existían obxectivos de desenvolvemento que eran inalcanzables para eles de forma inmediata e para os que podese parecer que había que implementar antes N pasos previos de forma simultánea e, polo tanto, prácticamente imposible. Non había unha política óptima para chegar a estes obxectivos, polo tanto. Para Hirschman, unha secuencia eficiente é unha cadena de políticas subóptimas, aparentemente, nas que cada paso adiante induce outros novos pasos, quizás despois dun período de retornos decrecentes desas innovacións ou desequilibrios políticos ou económicos. A cuestión do desequilibrio, da tensión cun plan aparentemente racional, é para Hirschman moi importante. O proceso pode non parecer equilibrado, senón ao contrario, unha serie de desequilibrios estratégicos que provocan reaccións noutros lugares. A resolución en serie destes colos de botella é basicamente a estrategia de desenvolvemento de Hirschman. Esta lógica para él describe de feito moitas transformacións políticas e económicas e él defende que é o máis parecido a unha lógica xeral de transformación na historia. Por último, a última idea para min clave é que hai unha cuestión crítica de cal é de feito o noso obxectivo en todo isto. Podemos solucionar as inestabilidades planetarias xeradas polos proxectos do antropoceno e o neoliberalismo con outros proxectos adicionais, de escala similar, de escala planetaria, ou podemos intentar desmantelar eses proxectos. Este é un debate práctico, pero tamén un debate de valores.
un marco posible neste tipo de debate é o debate de crecemento versus Green New Deal ou políticas de desenvolvemento verde. E o ideal para min, non quero dicir que este é un debate falso, pero para min creo que o ideal é unha combinación de ambas perspectivas, porque o decrecemento é unha teoría na que a forma máis rápida de reducir a pegada ecolóxica da humanidade pasa por decrecer en algúns sectores. Por exemplo, creo que o caso máis obvio é a mobilidade privada, no que en vez de electrificar a mobilidade privada, reducir o número total de vehículos privados sería a forma máis rápida, efectivamente, de reducir as emisións e as emisións da mobilidade. Pero, dados os tempos da crise climática, a resposta, creo, máis plausible a nivel político é unha secuencia eficiente, no sentido de Hertzman, de descarbonización industrial a escala nacional ou incluso planetaria, co decrecemento como factor eficaz en cuestións específicas, pero non como unha estrategia xeral. Por último, quería dar como un exemplo para min práctico de como estas ideas. O desenvolvemento nacional chinés supón un exemplo de secuencia eficiente, no sentido de Hertzman, tamén de política experimental, no sentido de Seibel, aínda hai algunhas diferencias importantes. En perspectiva, creo que os últimos 40 anos China pasa de ser un país con apenas base industrial, fundamentalmente rural e agrícola e pobrísimo, a ser un país que domina a fronteira tecnolóxica da revolución industrial renovable de última xeración a nivel planetario. Esta é unha secuencia moi improbable, históricamente, que podería descarrilar en calquer momento ante a dificultade abafadora de solucionar todos os bloqueos interdependentes, solo con mirar as crises que pasaron nos anos 80 do século pasado, por exemplo, xa habería moitos exemplos deste estilo. Os elementos de estrategia que nos interesan aquí son a fixación de obxectivos xerais claros, pero con flexibilidade de experimentación a nivel subnacional, nas chamadas zonas económicas especiais ou a nivel provincial dentro de China, a competitividade brutal da súa política industrial e a fixación de estándares cada vez máis exixentes ata que queda un puñado de campeóns nacionais que casi inmediatamente convertese en campeóns planetarios. O exemplo chino é unha sorte de capitalismo de laboratorio perfectamente delimitado, creado artificialmente polo Estado chinés. Bueno, unha última idea aquí é que aquí os chinos comparten a idea de desequilibrio estratégico con Hertzman porque fan enormes expresións de investimento concentradas que parecen, vistas desde fora, excesivas, pero que provocan encadenamentos cara atrás, por exemplo, nas industrias de materiais, ou cara adiante, por exemplo, agora nas industrias de coches eléctricos. China domina boa parte das cadeas de valor en todos esos sectores e a súa integración no mercado mundial é clave, digamos que son os últimos globalistas convencidos xunto con a Unión Europea, aunque parezca un pouco extraño, ¿no? Entón, algúns exemplos deste dominio chinés destas cadeas de valor. Hai, en primeiro lugar, un crecimento exponencial das tecnoloxías solar fotovoltaica, de coches eléctricos e de baterías. Aquí podemos ver, estos son estimacións, pero tamén curvas reais de penetración destas tecnoloxías. Hai un pico fósil a nivel mundial da demanda de combustibles fósiles, non da oferta, sino da demanda, creo que esta distinción é importante, en todos os sectores, en industria, en edificios, en climatización e incluso no transporte. Fai pouco a Axencia Internacional de Enerxía decía que para 2027 xa estimaban que habería un pico de demanda fósil tamén no transporte. E unha cousa interesante é que a tecnoloxía renovable continuará mellorando porque se beneficia de curvas de aprendizaxe e mellora a eficiencia por volumen, cosa que os combustibles fósiles non teñen. Entón, a continuidade desta baixada de costos parece clara. O resultado é que hai unha reducción do 90% do prezo destas tecnoloxías renovables, que son claves para a descarbonización planetaria, como o solar fotovoltaico ou as baterías, e que China é capaz de implementar unha política experimental de alcance planetario gracias á súa incorporación ao mercado mundial. A combinación extraña e contradictoria de planificación nunha economía mixta nacional e un neoliberalismo mundial creou unha clave desta ambivalencia ou ambigüidade de China. A transición da xeración eléctrica é a vanguardia da descarbonización planetaria, a electrificación dos proxectos antropocénicos é realmente a maioría do traballo necesario para alcanzar a estabilidade climática, tanto na xeneración de enerxía, na industria, no transporte ou nos edificios residenciais ou oficinas. É unha condición necesaria
pero non suficiente, sí, pero é un primer paso trascendental que solo ocurre a través destas transformacións un pouco paradóxicas, ¿no?, que están ocurrendo en China. Entón, por terminar, as conclusións a modo de resumen, vivimos na intersección da crise climática e política, o antropoceno e o neoliberalismo poden ser entendidos como proxectos políticos pero tamén tecnolóxicos. A consecuencia destes proxectos son a fin de estabilidade no noso planeta, a hiperpolítica como forma de vivir o noso presente, a incerteza e a cancelación do futuro, e a solución, quizás un pouco paradóxicamente, son máis proxectos a nivel planetario, pero de forma experimental, consecuencias eficientes de transición ecosocial, e con China como un posible exemplo, ¿no?, de un paradigma ambivalente que de pasos adiante en ese sentido. E creo que aquí termino. Ben, pois moitas grazas, Xan, non menos por acabar cun toque optimista de que pode haber solucións. Ao final dos 4 relatorios é cando se fará o debate, ou seja que se tendes preguntas ou algo para Xan, gardadeas para despois. E entón agora pois é o turno de José Manuel Andrade e o seu relatorio que xa... Desenvolvemento rural e Sí, ciencia. sí, desenvolvemento rural e ciencia, pero estaba mirando que había un título novo. Sí. Digo, a ver si o que teño. Sí, pois moitas gracias. Quero agradecer a Grial que me teña convidado a participar neste foro, e nomeadamente pois a Marilar Alexandre e a Sonia Villapol por terme, como dicía, convidado a participar nesta iniciativa, non? Vou falar de desenvolvemento rural e ciencia, e concretamente de ciencia ao servicio da xente e o territorio desde a perspectiva da Fundación Juana de Vega, non? Gustaríame facer unha pequena referencia ao que somos como fundación, non? Somos unha entidade constituída no ano 1872 por unha muller ilustrada e liberal da que se dou unhas pequenas notas, Marilar, unha muller que nació no ano 1805 na Coruña, filla única dun matrimonio que fixera fortuna na Habana, que casou moi nova con un xeneral que foi un héroe da Guerra de Independencia, Francisco Espoz e Mina. Foi unha muller con unha fonda preocupación social ao longo da súa vida, finou sen descendencia, quedou viúda moi nova, con 31 anos, foi aya da raíña Isabel II, foi unha muller con unha grande influencia política e social no seu tempo, e ao final da súa vida, cando sin descendencia, pois decidiu deixar todo o seu patrimonio para crear esta fundación que hoxe, pois 153 anos despois, seguimos cumplindo co mandato que ela nos deixou no seu testamento. Ela quería crear unha escola teórico-práctica de agricultura, pero a realidade social que temos hoxe no século XXI é unha realidade moi diferente a que lle tocara vivir a Juana. Seguimos traballando na Fundación a prol do desenvolvemento sostible dos espazos rurais a través de 3 áreas de traballo: o desenvolvemento rural, un área de investigación e innovación e un área de paisaxe e territorio que desenvolvemos a través da marca Escola Galega da Paisaxe. Somos unha entidade singular que vivimos do patrimonio que deixou Juana ao seu falecemento, que está próximo aos 40 millóns de euros anuais, e ademais de vivir dos ingresos dos rendimentos do seu patrimonio, pois participamos activamente e cada vez máis en convocatorias competitivas en proxectos de I+D+I a nivel autonómico, nacional e europeo, orientados ao desenvolvemento dos espazos rurais de Galicia. Gustaríame decir que, como entidade, non facemos ciencia, pero somos unha ponte entre o coñecemento científico, entre a ciencia e a xente, os sectores productivos e as necesidades dos territorios rurais, non?
E vou falar de algúns dos exemplos, de algunha das tipoloxías de proxecto que son ese exemplo de ciencia aplicada ao rural, a través de 4 apostas estratéxicas da Fundación Juana de Vega. Unha desas apostas estratéxicas é a preservación da nosa riqueza biolóxica de Galicia, especialmente a variedades vexetais de interese agrario, a aposta pola adaptación dos sectores produtivos do agro galego ao cambio climático, do que falaba Xan, non? E a incidencia que está tendo en diversos sectores da nosa economía e da saúde e da poboación, etc. Traballamos nunha cuestión que nos parece fundamental, traballando coa xente en procesos de gobernanza do territorio para un mellor aproveitamento dos recursos endóxenos do noso territorio, e aí presentarei algúns exemplos tamén nesta liña. E traballamos tamén na xeración de coñecemento sobre os sectores produtivos do agro galego para mellorar o seu posicionamento competitivo e estratéxico de cara ao futuro. Dentro da nosa aposta estratéxica pola preservación do patrimonio vexetal de interés agrario, que o que pasou foi que a intensificación da agricultura, a aparición dunha agricultura industrial, levou á desaparición de variedades autóctonas que había na nosa comunidade que foron sustituídas por outras variedades máis productivas, indiferenciadas, pero que desde o punto de vista de comercial e productivo pois tiñan máis capacidade. E aí vou presentar 4 iniciativas, unha orientada á recuperación das vides autóctonas que existían en Betanzos, tamén noutras zonas de Galicia, como no Morrazo, en Barbanza Iria, en Negueira de Muñiza, tamén nunha pequena parte de Asturias, no Cangas de Narcea, que son as variedades branco lexítimo agudelo, nun proxecto do que estamos moi satisfeitos, que está orientado á recuperación de oliveiras autóctonas da nosa comunidade autónoma. Tamén outro proxecto para a recuperación da avea negra é un convenio máis amplo que temos coa Axencia Galega da Calidade Alimentaria para preservar os bancos de xermoplasma, onde se conserva esa riqueza biolóxica da nosa comunidade. Esta foto que temos aquí pois é unha edición que fixemos co editorial Galaxia con motivo do 150 aniversario do pasamento de Juana. O que hai detrás son as oliveiras do proxecto que temos para a recuperación das oliveiras autóctonas na nosa comunidade. Este foi un dos primeiros proxectos de investigación aplicada que desenvolvemos desde a Fundación. Tivemos coñecemento da existencia desas variedades branco lexítimo e agudelo na comarca de Betanzos, estaban plantadas, pero tiñan unha problemática. Esas variedades non estaban inscritas, non existían administrativamente, non figuraban no rexistro de variedades comerciais do Ministerio de Agricultura. Por tanto, os viticultores de Betanzos e de outras zonas de Galicia non podían etiquetar os seus viños con estas, indicando de que variedades estaban elaboradas. Traballamos cos viticultores de Betanzos, co Grupo de Viticultura da Misión Biolóxica de Galicia do Consello Superior de Investigacións Científicas, coa Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, para definir entre todos un proxecto de investigación orientado a dar solución a esta problemática do agro galego. Durou este proxecto 4 anos e os logros que tivemos, facíamos todo o control do proceso, identificamos as variedades que os viticultores nos indicaban que eran esas, fixemos unha completa caracterización botánica e molecular desas variedades, estudamos os seus rendimentos anualmente, a calidade dos viños elaborados a través delas, remitimos todos os datos á Oficina de Variedades Comerciais do Ministerio, organizamos xornadas anuais para transferir ao sector vitivinícola galego os resultados deste traballo de investigación e incluso trouxemos aos responsables do Ministerio aquí a Galicia para que viran a inquedanza da xente sobre a necesidade de inscribir estas variedades nos rexistros oficiais. O impacto desta investigación foi que logramos a inscripción. Hoxe pódense elaborar viños indicando que están elaborados con estas variedades branco lexítimo agudelo. Pequenas adegas de Betanzos comenzaron a plantar estas variedades na zona, tamén noutras zonas xeográficas de Galicia, incluso
en Castela e León, surxiron incluso adegas novas que puxeron en produción terra abandonadas, concretamente no Concello de Paderne, 10 hectáreas que estaban a eucalipto na ribeira do río e hoxe están producindo viños e comercializándos etiquetados e con valor engadido. Sería un exemplo de ciencia aplicada ao desenvolvemento dun sector produtivo. Outro proxecto do que estamos especialmente orgullosos é deste un proxecto de longo recorrido. É un proxecto que nos plantexaron desde tamén un grupo de investigación da Misión Biolóxica de Galicia. É dicir, como fundación non temos unha convocatoria aberta para recibir propostas de proxectos, pero hai xente que nos los fai chegar e nos analizamos se lle vemos sentido e contribuyen ao desenvolvemento do medio rural e ben os apoiamos con fondos propios ou traballamos con eses equipos de investigación na presentación de convocatorias que nos podan permitir levar adiante este proxecto. Este é un proxecto tamén financiado íntegramente con fondos propios da Fundación Juana de Vega. Identificamos ao redor de 200 exemplares centenarios de oliveiras en Galicia en distintas zonas xeográficas, moitas ocultas entre a maleza en sitios, na zona de Quiroga, pero tamén en Pontevedra, no Ulla, etc., fixeros unha caracterización desas variedades e descubrimos 20 variedades únicas que non existen en ningún banco de xermoplasma do mundo. Desas 20 variedades, 6 xa están incluídas no rexistro de variedades comerciais do Ministerio, 5 están en proceso de rexistro e temos 2 máis que xa están no rexistro de variedades de conservación que imos pasar tamén ao de variedades comerciales. Este é un proxecto de longo recorrido. Nestes momentos conseguimos financiación tamén a través dun grupo operativo de innovación con fondos FEDER comunitarios para facer campos de ensaio e para facer multiplicación por estaquillado clásico e in vitro para transferir ese material vegetal aos sectores productivos. Na Fundación recibimos cantidade de chamadas e tamén os grupos de investigación de agricultores, de persoas interesadas que ten fincas en estado de abandono que quere dispoñer deste material vegetal. Eu digo que temos unha oportunidade de desenvolver un novo sector productivo no agro galego. Un sector productivo que non existía, pero que ten a onde mirar para o seu desenvolvemento futuro, que é o sector vitivinícola galego, que apoiándose en variedades autóctonas, hoxe é un sector que elabora viños de calidade diferenciada, é un sector máis dinámico e internacionalizado da nosa economía agraria que é capaz de competir moi ben nos mercados nacionales e internacionales con precios elevados. Por poñer un exemplo, o viño producido nas 5 DOPs galegas representa o 5% da produción das DOPs de España, pero en termos de valor económico 7%. Quer dicir que vendemos máis caro co resto, gracias a esa diferenciación que produce esas variedades autóctonas. No aceite temos unha oportunidade moi semellante á do viño. Outro proxecto relacionado con isto da preservación da riqueza biolóxica ou da avea negra é un cultivo tradicional que existía en Galicia hai moitos anos para alimentación animal, tamén para alimentación humana, as papas de aveas, e o que tamén aquí desenvolvemos un proxecto no que colaboramos co sector productivo, neste caso coa panadería da Cuña, tamén con a cooperativa Muulloa, que ten unha granxa de vacas e fan tamén produtos cosméticos, e co restaurante Culler de Pau. O que pretendemos con este proxecto é, temos identificados 6 xenotipos desta avea negra, estamos facendo campos de ensaios donde cultivamos esas aveas, vemos o seu comportamento agronómico, se teñen viabilidade agronómica, xa vimos que 3 non a teñen porque non aguantan dreitas, porque encaman, porque lle cae a espiga, porque non son mecanizadas. Estamos analizando os principios activos desas que teñen aptitudes agronómicas e vemos que teñen uns principios activos que son bons para a piel e para outras cualidades culinarias diferentes á avea tradicional. Estamos tamén ante a oportunidade de diversificar o novo sector productivo, valorar un cultivo tradicional de Galicia que estaba desaparecido para uso na alta restauración, na panadería, na docería e tamén en produtos cosméticos de valor engadido. Nesta mesma liña, xa para rematar con isto da patrimonio xenético,
Colaboramos activamente coa Axencia Galega da Calidade Alimentaria, son os titulares dos bancos de xermoplasma de Galicia, onde conservan un montón de variedades de todo tipo, de millo, de cereais, de produtos de horta, de froiteiras tradicionais que xa non existen en ningún lado naquelas hortas de Galicia, que eu, como rapaz da aldea, teño saltado comer as ameixas e os pexegos dos outros veciños, non? Tiñémolos na casa, pero, en calquer caso, pois aquela de saltar o valado, non? Para ir aí, que sempre é moi interesante cando unha é rapaz, non? Pois todo eso conservas aí, non? Nos centros eses, pois hai algúns problemas de contratación de investigadores e asinamos un convenio de colaboración onde a Fundación aporta diñeiro que permita a contratación de 5 investigadores nos centros de investigacións agrarias da Xunta de Galicia para preservar, para caracterizar, para rexistrar estas variedades vegetais. Que logro conseguimos? Inscribir as 86 variedades vegetais que están aí, manter a capacidade reproductiva desas sementes, por tanto, as capacidades deses bancos de xermoplasma. Hai un tema que nos preocupa moito como Fundación. A mellor forma de conservar ese patrimonio vegetal é transmitirlo, transferirlo ao sector produtor, non? Para que a xente o plante e o venda. E daquela promovemos tamén acordos de transferencia a empresas do sector e ademais xurdiron 2 empresas tamén para a multiplicación e comercialización de sementes autóctonas, aquelas, sobre todo, que teñen máis demanda e que son máis productivas, non? Exemplo de ciencia aplicada ao desenvolvemento rural. Outra aposta estratégica era a que me refería de adaptación dos sectores productivos do agro galego aos retos do cambio climático, non? Aposta pola sostibilidade deses sectores productivos e aquí escollín 3 proxectos diferentes, que é o Ecosphere Wines, que é un proxecto Interreg Sudoe, o Bioservices, que é un proxecto Horizonte Europa, e outro proxecto Interreg Sudoe, que é o IR Water, dos que falarei agora. Utilizamos a ciencia para axudar os sectores productivos do agro galego a mellorar a capacidade de resiliencia e a adaptación ao cambio climático a través de técnicas de mitigación. Este proxecto traballamos no espacio Sudoe con centros de investigación de Francia, de España, de Galicia e de Portugal para analizar como impacta o cambio climático na produción vitivinícola de Galicia, o estrés hídrico, o adelanto das estacións, as chuvias antes de tempo, afectan aos rendimentos dos cultivos. A daquela analizamos como eses fenómenos do cambio climático impactan neste sector productivo. E ensaiamos técnicas para a mitigación, pois técnicas de acolchado do solo para reter a humedade do solo, técnicas de laboreo orientadas á mitigación deso, manter vexetación nas beiras ou así para manter tamén os servicios ecosistémicos que produce o viñedo. Facemos unha análise comparativa dos rendimentos, da calidade dos viños elaborados aplicando esas técnicas de mitigación e sin aplicar esas técnicas de mitigación. O que estamos conseguindo pois é elaborar un catálogo que estará a disposición do sector vitivinícola galego e tamén de outras rexións europeas para que podan adoptar esas técnicas de mitigación dos efectos do cambio climático e contribuindo, por tanto, ao aumento da competitividade e da sostibilidade dun sector importante da economía agraria. Outro proxecto importante que conecta tamén con isto, coa existencia dunha agricultura intensiva, moi mecanizada, que compacta a terra, o uso de fertilizantes, de fitosanitarios, os monocultivos, non que producen unha degradación dos solos, é unha pérdida da capacidade dos solos de prestar servicios ecosistémicos, sobre todo servicios de provisión e servicios de regulación hídrica, non? E, polo tanto, analizamos neste proxecto en distintas zonas de Europa con universidades e centros de investigación, pois cal é a biodiversidade presente nos solos en función dos distintos cultivos e distintas prácticas agrícolas. Ensaiamos tamén técnicas orientadas a preservar esa biodiversidade dos solos
a través de técnicas como noutro caso pois de laboreo, de rotación de cultivos, etc., que manteñan eses solos vivos que son imprescindibles para manter a capacidade de produción deses solos no futuro. O impacto deste proxecto pois, é ofrecer fundamentalmente información científica útil para facer planificación de cultivos, para establecer esas rotacións adecuadas e, sobre todo, para o deseño de políticas públicas a través da política agraria comunitaria orientada a favorecer a implantación desas prácticas no sector agrícola e no espacio europeo. Este é un proxecto de economía circular, basicamente, pero que tamén conecta coa cuestión do cambio climático. É un proxecto que está orientado á utilización de auga residual rexenerada para uso en cultivos agrícolas, en cultivos leñosos, en cultivos hortícolas, tamén no espacio Sudó en Francia, España, Portugal e Galicia, e aí analizamos, a través de tecnoloxías de información e comunicación, pois a implantación de sistemas de rega con esas augas tratadas, analizamos o rendimento dos cultivos, a calidade deses cultivos e o impacto que pretendemos con isto é reducir, pois, lóxicamente, o uso de auga normal, que pode ter outros usos máis interesantes, establecer unha estrategia para a implantación deses sistemas de rega en todos os cultivos no espazo europeo. E, no caso de Galicia, estamos anticipando, porque ainda o cambio climático aquí ainda non ten os efectos, pero temos que anticipar os sectores productivos a eses efectos que vai ter o cambio climático. Neste sentido, ademais, este proxecto tamén contribúe a reducir o uso de fertilizantes. Por qué? Porque as augas residuais rexeneradas teñen nutrientes, nitróxeno e fósforo, que fai que levaría a un aforro de abonos orgánicos por parte dos agricultores. Por tanto, proxectos con impacto real no noso territorio, no noso sector agrario e nos espazos rurales da nosa comunidade. Como decía antes, traballamos coas comunidades locais en procesos de co-creación. A mí parece unha palabra moi importante, conectar ou integrar o coñecemento local co coñecemento científico para mellorar o aproveitamento dos recursos endóxenos do noso territorio. A xente dos territorios coñece tamén como pasa, cales son as técnicas habituais, que problemáticas teñen, e iso, poñelo en contacto e relacionalo tamén co coñecemento científico para todos xuntos sacar un mellor proveito da xestión dos recursos endóxenos que temos en Galicia. E aquí falarei de 4 iniciativas. Unha delas é un proxecto CAPRIF, que significa Comunidades Activas, Paisaxes Resilientes fronte aos incendios forestais e o cambio climático, AC4Rural, que o que pretende é favorecer unha transición enerxética xusta nas comunidades rurais, e despois outras 2 iniciativas que conectan cunha preocupación importante da Fundación Juana de Vega, que é activos productivos moi importante ou activos importantes no país teñen que revertir na xente, como é no caso da iniciativa que desenvolvemos a través do Observatorio Eólico de Galicia e do Observatorio de Mobilidade de Terras. Este proxecto é un proxecto que consideramos moi importante para a nosa comunidade. En Galicia sabedes que temos 2 millóns de hectáreas de superficie forestal, 1.400.000 hectáreas de superficie forestal arborada. Dentro de toda a superficie forestal de Galicia temos unha figura xurídica que son os montes veciñais en man común, no que temos 600.000 hectáreas de superficie forestal. Moitos deles non están suficientemente ben xestionados e aproveitados, non teñen os consellos reitores constituídos, ou se os teñen non teñen planes de ordenación e de xestión. Non estamos sacando proveito destes activos productivos tan importantes que teñen de media cada un deles 200 hectáreas de superficie. Pois traballamos con esas comunidades para tratar de poñer en valor eses recursos, facendo unha xestión multifuncional do monte e ao mesmo tempo mellorando a capacidade do monte, a resiliencia do monte frente aos incendios forestais como consecuencia do cambio climático. Cal é o impacto deste proxecto? Pois están 52 montes implicados en Galicia e nunha pequena parte de Asturias. Deses 52 montes, 35 son montes veciñais en man común
de Galicia, 25.000 hectáreas, 17 concellos, máis de 300 persoas participantes nos procesos de co-creación, onde existe un comité científico de 38 personal docente e investigadora das 3 universidades galegas e da Universidade de Oviedo e tamén do Centro Tecnolóxico da Madeira de Asturias. E aí conseguimos, ademais, apoiar 8 emprendedores para ese aproveitamento multifuncional do monte. Estamos facendo proxectos pilotos en 80 hectáreas para a eliminación de especies invasoras, para a plantación de frondosas, para introducir discontinuidades no monte como pasteiros para evitar que cando veña o lume arrase con todo, facendo de apertura de camiños en colaboración cos distritos forestais para facilitar o acceso cando hai lume das motobombas ao monte. Son proxectos concretos que revirten no territorio. Estamos traballando, ademais, na certificación de 7.000 hectáreas nestes montes da certificación forestal FSC de servicios ecosistémicos. E, ademais, neste proxecto estamos ahora mismo contactando con diversas empresas importantes a nivel nacional para que no marco da súa responsabilidade social empresarial canalicen recursos cara a estes montes, cara a estas iniciativas, para poñer en marcha estes proxectos, estes investimentos no monte que saliron deste proceso de co-creación. E, ademais, como fundación e como equipos de investigación participantes, estamos explorando a posibilidade de concurrir a outras convocatorias que nos permitan traballar nesta liña que consideramos tan importante para o territorio rural de Galicia. A transición enerxética, preocúpanos que esa transición enerxética, as enerxías renovables e o desenvolvemento desas enerxías renovables repercuta nos territorios rurais, nas comunidades rurais. Está un proxecto que desenvolvemos tamén en colaboración coa Universidade de Vigo e outras universidades europeas. É un proxecto para promover no rural de Galicia a constitución de comunidades enerxéticas. Está tamén a Federación Galega de Municipios e Provincias. Postuláronse 22 concellos para tratar de constituir comunidades enerxéticas neses concellos a través da instalación de placas fotovoltaicas. Analizamos, falamos ca xente, participaron tamén máis de 300 persoas, veciños, veciñas, xente de empresas deses concellos. Analizamos a demanda enerxética neses concellos de familias e fogares, de empresas, de explotacións agrícolas e gandeiras. Facemos estudios de viabilidade da implantación desas comunidades enerxéticas no rural de Galicia. Traballamos na definición da fórmula xurídica máis idónea para poñer en marcha esas comunidades enerxéticas e o resultado que temos acadado hasta ahora pois son 5 comunidades enerxéticas xa constituídas, unha en Entrimo, no Concello de Entrimo, outra no Concello de Moeche, en Muiños, en Vilasantara, en Sober, e 8 máis en proceso de constitución no Concello de Outes, de Silleda, Mazaricos, Murás, O Rosal, Tomiño, Valadouro e Vedra. Parécenos importante que as comunidades rurais se poidan beneficiar desta transición enerxética. Na mesma liña, gustaríame falar de outro proxecto que vai na mesma dirección. Este é un proxecto que xurdiu dun estudio previo que fixéramos con investigadores da Universidade de Vigo para estudar o impacto económico e social da enerxía eólica no rural de Galicia. Nese estudio que fixemos xa hai bastantes anos, pois descubrimos cousas moi interesantes. Descubrimos, o que pretendíamos era saber que facían os propietarios de terras, os montes veciñais en Mancomún, os propietarios de terras forestais cos recursos que proviñan pois da instalación dos parques eólicos na nosa comunidade. Vimos que dedicábano a actividades produtivas e non produtivas nos espazos rurais de Galicia. Vimos tamén que o que recibían de toda a facturación dos parques eólicos da nosa comunidade representaba o 1,18% do volumen de facturación destes parques, mentres que noutros territorios chegaba ao 3% e incluso noutros, como Canarias, ata o 6%. Pero a diferencia entre o 1,18% que recibían os propietarios de terra en Galicia e o 3% noutros territorios, pois son 20 millóns de euros anuais que deixaban de quedar no territorio rural de Galicia. Un exemplo de que ás veces non se lexisla en favor das comunidades locais
senón en favor de outros intereses. Esta é unha iniciativa que impulsamos e financiamos desde a Fundación Juana de Vega, pero que despois sumamos a outras entidades na financiación deste proxecto para a creación do Observatorio Eólico de Galicia, como é a Fundación Isla Couto e como a Fundación Paideia Galicia. Que facemos no observatorio? Pois asesoramos a xente. Asesoramos a xente nos procesos de negociación, elaboramos contratos tipo, elaboramos unha guía a ter coas cautelas básicas a ter en conta nos procesos de negociación, porque outra das cousas tan escandalosas que encontramos era, por exemplo, que nos contratos a 20 ou 25 anos non se contemplaban nin cláusulas de actualización de IPC. Vimos tamén que ocupaban os terreos e mentres non entraba en funcionamento os parques, pasaban 5 anos e o mellor o propietario das terras, que xa estaba privado delas e como iño encima, pois non cobraban nada por esa instalación. E daquela o obxectivo fundamental deste observatorio é tratar de introducir luz nos procesos de negociación, prestar asesoramento ás comunidades rurais para tratar un mellor aproveitamento derivado da implantación do desenvolvemento das enerxías eólicas no rural de Galicia. Ás veces percíbenos a Fundación e o Observatorio como que estamos en contra do desenvolvemento eólico en Galicia. Non estamos en contra, estamos a favor do desenvolvemento eólico, do desenvolvemento das enerxías renovables na nosa comunidade, pero queremos que ese desenvolvemento sea xusto, que revirta nas comunidades locales e parece que agora pois no goberno galego hai un cambio de atitude tamén con respecto a isto que nos parece moi importante. Outro proxecto no que estamos involucrados, en Galicia temos 600.000 hectáreas de superficie agraria utilizada. Desde o ano 1985 ata a actualidade perdemos 300.000 hectáreas de superficie agraria útil. É un activo estratégico de primeiro nivel para manter a nosa soberanía alimentaria. Temos 512.000 hectáreas de superficie agraria en estado de abandono de moi boa aptitude, 150.000 delas da máxima aptitude agraria. Mentres isto ocurre aquí en Galicia, pois importamos 300 millóns de euros de cereais de outras zonas xeográficas do mundo para a alimentación da cabana gandeira. Preocúpanos o que pasa ca terra e, por eso, puxemos en marcha tamén este observatorio a través dun convenio de colaboración coa Axencia Tributaria de Galicia, coa Consellería do Medio Rural, co FOGA, co Instituto de Estudos de Territorio, para facer un seguimento e monitorizar o que pasa ca terra agraria na nosa comunidade. Temos unha serie, pasan toda a información de transmisións de fincas rústicas en Galicia, da Axencia Tributaria, tanto de terra agraria como de monte, e podemos facer estudios para ver canta terra se move, a que precios, vinculada a que sectores productivos, e facer tamén estudios da dinámica do mercado de terra na nosa comunidade e dos sectores productivos. E xa para rematar, creo que vou me ciñindo ben, non? Hai outra cuestión que nos interesa moito, que é xerar coñecemento para a toma de decisións e para o fortalecemento competitivo dos sectores productivos. E aquí temos varias iniciativas, unha delas que desenvolvemos a través de convenios de colaboración coa Consellería do Medio Rural no seu momento, que son as estrategias dos principais sectores productivos do agro galego, e tamén puxemos en marcha un servicio de estudos e informes sectoriais para mellorar o coñecemento deses sectores productivos e tratar de axudar tanto aos propios sectores productivos como aos decisores públicos a tomar decisións que axuden a fortalecer os sectores productivos do noso agro. Dentro das estrategias, elaboramos a estrategia do sector lácteo galego, que o sector lácteo é a principal especialización productiva do noso agro. 6.000 explotacións que temos en Galicia facturan 1.600 millóns de euros ao ano, contribuyen de maneira fundamental ao sostenimento económico, social e ambiental de moitas comarcas da nosa comunidade. Somos a primeira rexión produtora do Estado, producimos o 41% do leite do Estado, a novena rexión produtora europea, seguimos crecendo, temos un sector
cárnico tamén moi competitivo que vai sofrir unha profunda transformación no futuro, especialmente o vacún de carne. Non somos conscientes como sociedade do que nos espera. É un sector do vacún de carne está conformado por unhas 19.500 explotacións. O 49% dos seus titulares teñen 60 anos, quedanlle 5 anos para a xubilación, xestionan 214.000 hectáreas de superficie agraria utilizada. Cando pechen esas explotacións, non hai quen xestione o territorio, as consecuencias económicas, sociais e ambientais, cando ninguén xestiona o territorio, pois son, xa sabemos todos, o lume, non? Por lo tanto, tamén a estrategia do sector vitivinícola e de outros sectores menos importantes, pero que pensamos que teñen moito recorrido na nosa comunidade polas nosas favorables condicións climáticas e edafolóxicas. E xa para rematar, pois tamén o Servicio de Estudos e Informes Sectoriais, donde cada pouco tempo elaboramos un seguimento deses principais sectores produtivos e poñémolos a disposición de calquer interesado. E como exemplo, pois o último que publicamos sobre o sector lácteo e a evolución en Galicia dese sector lácteo, pois foron descargados por empresas multinacionais do sector lácteo, non só de España, senón de outros países europeos, de Nova Zelanda e de consultoras internacionais para ter un coñecemento máis especializado deste sector productivo na nosa comunidade. Ciencia aplicada ao territorio, coñecemento aplicado ao territorio, ciencia humilde no noso sentido, pero que axuda a transformar os espacios rurais de Galicia e que traballamos desde a Fundación Juana de Vega sin acogo, sin desalento, como decía Juana, para mellorar os espazos rurais da nosa comunidade autónoma. Moitas grazas. Ben, agora temos un pequeno descanso, como de 15-20 minutos. Hai café, auga e creo que algún petisco.
Continuamos, Sonia, que todos que estamos en auga, o cal despois do chocolate con churros é necesario. Entón, agora é un placer pois darlle a palabra a Ángel Carracedo e vai falar dos avances en medicina xenómica desde o proxecto Xenoma Humano ao proxecto Xenoma Galicia, ou do que realmente queira, porque Ángel, do que fale será fantástico. Bueno, pois boas tardes a todos. Na verdade que encantado de estar con vos este ratiño e compartir con vos algunhas reflexións. E moitas gracias pola invitación. Os que organizastedes estos, Marilar, Sonia, Editorial Galaxia, todos que estives, que por certo, parabéns polo aniversario. A mí pareceme que é importantísimo que Editorial Galaxia, que vexo que vai ben e que ten máis produción que nunca, pois siga adiante porque é importantísimo para a nosa terra. Eu vou falar, decidí non poñer diapositivas nin nada, porque a ver se son capaz de contarvos en media hora, pensando nun horizonte para cara a 2050, como vexo eu o meu sector. Contarvos un pouquiño, falarvos sobre todo do proxecto Xenoma de Galicia, que igual que foi o proxecto Xenoma Humano un proxecto importantísimo para a humanidade, en pequeniño, creo que o proxecto Xenoma de Galicia vai a ser disruptivo e importantísimo para a nosa terra. E contarvos que representa e que futuro lle vexo e por que é tan importante. E a ver por onde empezo. Bueno, primeiro, moitos me coñecedes, eu dedícome a xenómica. Teño un grupo moi grande de xente, máis ou menos teño 250 personas traballando comigo en distintos ámbitos de aplicación da xenómica, que me costa moito traballo manter, por certo. Unha gran parte dedicada á práctica clínica, ao diagnóstico de enfermedades, nunha estrutura que a Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica, que creei fai 30 anos, e que é onde están concentrados todos os análisis xenómicos da rede dos Sergas. Logo teño moitos grupos de investigación, outra cousa de descubrimento de fármacos, como a Veloza, tamén unha parte forense, que é moi pequeniña, pero moi internacionalizada, e tamén dirixo estructuras grandes a nivel nacional e internacional. Pero todo é sempre dedicado aos xenes, o xenoma, o ADN, que é o meu campo de traballo. Penso que a xenómica, creo que o cambio disruptivo máis importante que aconteceu neste século é a inteligencia artificial, porque afectanos transversalmente a todas as áreas do coñecemento. Pero en medicina, penso que a xenómica, seguido de neurociencias, penso que son as que en Sonia coinciden, por certo, as dúas cousas, sí que me parece que foi o cambio tamén máis importante, a ciencia máis disruptiva, porque propiciou moito o que chamamos medicina personalizada. Vivimos nun momento da medicina que pretendemos unha medicina que se chama 5P. Medicina 5P é unha medicina cada vez máis a carta. Xa prácticamente imposible facer un medicamento, non ten sentido facer un medicamento para toda a poboación, para unha enfermedade, porque non vai a ter máis eficacia que o que hai. Os medicamentos ora son diseñados para grupos de pacientes, para a veces grupiños, a veces pacientes únicos, como ocurre con formas de terapia xénica. A medicina personalizada é progresivamente cara. Facer un fármaco costa moitos cartos. Se ti tes que repercutir todos os cartos investidos en facer un fármaco nun grupo reducido de pacientes, evidentemente máis caro. Por elo, e por saúde e por sostenibilidade do sistema, a parte de personalizada e outras dúas P's, nos que a xenómica xoga un papel moi importante, que son a P de predictiva e preventiva. A medicina, cada vez máis, trata de predicir, adiantarse aos problemas, para, con medidas de algún tipo, de cambios de hábito de vida, de algunha intervención, poda un anticiparse aos problemas e previlos e que non se produzan ou se produzan o máis tarde posible. Hai outras dúas P's na que o que a xenómica sí que non contribúe, pero que eu lle dou
moitísima importancia, que é a P de participativa e P de poboacional. Que significa isto? Primeiro, que o paciente ten que ser o eixe do sistema, non os hospitais, nin os servicios, nin as especialidades. Isto esquecese moitísimo no noso mundo. O paciente é a persona que ten que ser a clave de todo, onde ten que estar centrada a nosa atención, e ten que ser a prioridade. E a segunda, a última P, é de equitativa. Ten que ser equitativa. Para mí hai tres cousas que teñen que ser absolutamente equitativas, que son a educación, a xustiza e a saúde, a sanidade. Por desgracia, vou falar dunha medicina que únicamente faise no primeiro mundo, coberta por un sistema social de enfermedade nada máis que en Europa, pode que Canadá, Xapón, Corea, áreas urbanas da China, Australia e Nova Zelanda. En outros sitios pagando ou en moitos sitios nin pagando. Como pasa con outras ciencias disruptivas, as diferencias entre pobres e ricos aumentan. Este é un dos riscos tamén da inteligencia artificial. É unha cousa que temos que loitar. A maior parte dos medicamentos non funcionan en outras poboacións nada máis que en poboacións de base europea. Os ensaios clínicos son paelas. Os antipsicóticos nunhas poboacións tan próximas como poden ser as do norte de África ou dos países do Golfo non funcionan. Teñen máis dun 50% de metabolizadores ultrarrápidos e as dosis que ven nos prospectos non teñen eficacia. Todo está pensado para isto e a mí isto pareceme un problema grave de saúde. Pero isto é independente de todo, é unha loita paralela que todos temos que pensar e facer, e cando se fan as cousas, pensar tamén nas minorías e pensando tamén na humanidade en xeral. Pero vou vos falar de xenómica e que é isto da xenómica, porque, a ver como vos explico, porque é o que é a clave da medicina, desta medicina personalizada, como vos conto, está basada hoxe en día no estudio dos xenes, no estudio do ADN. E para contarvos isto, deixádeme que empece por unha historia desde o principio. En certo sentido, biolóxicamente, a vida é unha molécula, que é o ADN. Todo o que ten vida ten ADN e o que non ten vida non ten ADN. Isto non ten vida, non ten ADN. A auga non ten vida, non ten ADN. As bacterias que hai aquí enriba, os peixes, os paxaros, todo verde, toda a vegetación, nós temos unha molécula ADN, unha molécula parecida, algúns microorganismos que o ARN, que define cada forma de vida e que define tamén a súa individualidade. Para o que entendades ben, é como un libro, é absolutamente literario, por eso síntome moi identificado con Galaxia, porque é un libro tal cual, que lémolo como un libro, no que o vocabulario, o alfabeto nada máis que son 4 letras que son A, T, A, C, A, T, A, C, A, G. As palabras son de 3 letras. Os capítulos do libro que teñen instruccións chamámoslle xenes. O libro do ADN humano, en tamaño, é exactamente igual con unha tipografía normal como a Torre de Hércules. Está en 23 tomos, que chamamos cromosomas, e temos 22.000 instruccións, 22.000 xenes e 3.300 millóns de letras. É un libro grande abondo. Bueno, digo que conto como un libro, porque a maneira que temos nos de lelo e de entendelo. Pero realmente, como comprendedes, é unha molécula. É unha molécula, pero unha molécula que se pode ver. Porque non teño tempo aquí, senón quitarvos ADN de calqueira cousa, dúrame 2 minutos. E podedelo ver, físicamente. Porque é un fío que está no interior do núcleo das nosas células. Sabedes que as células son microscópicas e que teñen como unha capsuliña no medio que se chama núcleo. Ali está o ADN, como a presión. Pero o ADN dunha célula mide 2 metros. O ADN de todas as nosas células darían para ir á Lúa e dar a volta 6 veces. O cual, se un ten imaginación, pode pensar en outros usos adicionais do ADN. Pero se tuviéramos un supermicroscopio, que o temos, non bastaría que a química, porque non bastaría un microscopio non poder ver nada máis que o fío. Pero para ver as letras necesitamos a química.
colles o extremo do fío e verías ATC, GTAC, TTTT. En realidad non é un fío, son dous fíos enrollados un con outro. No que sempre enfrente dunha hai unha T e sempre dunha C hai unha G. Esas letras son complementarias, teñen a mesma información. A, E, T, TTT, din igual. Dos fíos enrollados, que os que descubriron a súa estructura chamaronlle a doble hélice. Para mí é un nome bastante desafortunado, porque son medio mariñeiro e doble hélice non entende ninguén. Se dixeran dous fíos enrollados un con outro, ainda se entende mellor. Ese fío apareceu na Terra pouquiño tempo de que a Terra se formou. Sabedes que hubo un Big Bang, apareceron as estrelas, apareceron os planetas. A Terra formouse fai 4.500 millóns de anos. Fai 4.300 millóns de anos temos constancia de que había aquí, un poquinho antes, as primeiras arqueobacterias. Botando un poquinho para atrás, pois igual, moi próximo ao nacimento da Terra, apareceu a vida, apareceu esa molécula. Hai xente que pensa que veu de fora. Por iso moita xente anda buscando vida fora da Terra, dando satisfacción á curiosidade humana. Da única maneira que entendemos a vida na Terra que é esta. Porque pode haber outras maneiras de vida na Terra que non entendemos, porque o diseño da vida da Terra é isto. O motivo é porque probablemente se formara na auga. E gran parte da auga que hai na Terra non se formou na Terra, sino que veu cando non había atmósfera en forma de meteoritos xeados que chocaban contra a Terra. Eu penso que é máis probable que se fixera aquí, porque é unha molécula fácil de facer. No laboratorio podese facer. É porque está feita de carbono, hidróxeno, oxígeno e nitróxeno, que son os elementos máis frecuentes na Terra. Pero, bueno, está moi ben que miren e que busquen, ainda que para mí non a van a tomar desta maneira, pero alá cada quen. O caso é que apareceu esa molécula que ten unha propiedade. Os dous fíos estes podense separar moi facilmente. E se por ali hai as Cs, Cs e Gs, e as As péganse as Cs e as Cs as Gs, de un fío que se separa, fórmanse dous. E de 2, 4. Eso é a vida. A capacidade que ten esa molécula para poderse duplicar. E así apareceu a vida. Unha vida moi aburrida, porque era unha molécula que se dividía. E apareceron as primeiras arqueobacterias, e o libro da vida, nos seus capítulos de instrucción, puso dous instruccións moi curiosas. A primeira foi a morte. Foi que aquelo tiña que morrer. Sin morte non habería vida. As células teñen a morte celular programada, nós temos a nosa morte programada. Os extremos dos tomos do libro vanse acortando cos anos hasta que a división celulares non son posibles. E tamén as células teñen programada a morte. Sin morte non habería vida. É unha cousa que hai que entender. E tamén imaginadevos que unha célula, se esas instruccións para que morra fallan e non pode morrer, eso chamase cancro. Con células que tamén queren vivir, pero ao final morren elas e morre tamén o organismo. A segunda instrucción curiosa foi que esa copia nunca fora perfecta, que sempre aparecera algunha letra nova. Isto chamase mutación. Vos acordades que o coronavirus mutaba moito. Nós tamén mutamos e todo muta. Temos sistemas, os organismos superiores, para mutar menos que un coronavirus, pero unha célula cancerosa chega a mutar moito máis. Un melanoma chega a ter máis de 100.000 mutacións. Pero nós tamén mutamos. O noso libro temos a mitade do pai, a mitade da nai, pero sempre algo novo. Unhas 700, 800 letras novas, algunha folla de máis ou de menos, e o motivo é ser distintos. Porque se fóramos todos iguais, ven un virus, ven un cambio climático e morren todos. Temos que ser distintos para que a especie poda sobrevivir. A mutación foi o que orixinou toda a diversidade de vida que vos rodea. Foi a que posibilitou a evolución. Foi que os individuos máis adaptados ao ambiente sobreviviran e as especies foran evolucionando. É todo o que vos rodea, que partiu desa primeira molécula. E se pensades na vida na Terra como estes 4.300 millóns de anos, como un día, o ser humano leva aquí nada máis que os últimos segundos, menos dun minuto. Nos aparecimos fai 200.000 anos nada máis en África. Estuvemos 100.000 anos en África. E fai 100.000 anos saímos de África. Moita xente di que por curiosidade, pero eu non o creo, porque a historia da humanidade é a historia da fame.
E seguro que saímos de África por fame. E a chegar a Asia, ali había outros humanos, chamábanse denisovanos. A Europa chegamos fai 65.000 anos. Ali había outros humanos, chamábanse neandertais, que vos soan máis. Fai tempo pensábamos que nos éramos máis listos, máis competitivos, que os exterminamos, competíamos polos mesmos recursos, non foi así. Tiñamos efectivamente máis éxito reproductivo, pero eran outros homes, podíamos mesturar con eles. Un premio Nobel amigo meu, do único premio Nobel que teño WhatsApp, que se chama Svante Pavo, descubriu que nos xenómados europeos temos un 3 a 5% neandertal e que nos xenómados asiáticos teñen un 2 a 5% denisovano. Os americanos xa teñen un pouco de todo, porque teñen moita mistura. E aquí estamos. A Galicia chegamos fai máis ou menos 30.000 anos. E aquí estamos. Para ben ou para mal. Non teño moito tempo para contarvos cousas que me gustaría, como é que nos fai humanos, por que somos humanos, en que nos diferenciamos de outra cousa, que é moi interesante sabelo e entendelo para entender a vida, e para entender tamén que é o progreso da humanidade. Isto é importante, pero non teño tempo, porque quero circunscribirme o tempo. Cando se produce unha mutación, é vital para que teñas diferencias, e para que algúns podan vivir, como vos decía, e para a evolución. As mutacións pode cambiar unha letra e non cambia ás veces a palabra. As mutacións son normalmente cambios de letra. Cambia unha letra non pasa nada. Cambia, pero outra pode ser unha ventaxa. Ter a mutación de piel blanca en África era un problema, pero en Siberia era unha ventaxa, porque podías coller moita mellor vitamina D e eras máis competitivo, estabas máis adaptado a ese ambiente. Fixadevos que isto é importante porque significa que moitas veces a enfermedade habitualmente é relativa ao ambiente. Unha mutación de pel blanca en África é unha enfermedade. Queimabaste. En outro sitio é unha ventaxa evolutiva. As mutacións son vitais porque para a vida é indispensable para que a especie pode existir, pero tamén son causa de enfermedade. Se a instrucción non funciona e temos 22.000 instruccións todas sirven para algo, pois tes un problema. E podemos ter por eso 22.000 enfermedades xenéticas. Realmente temos clasificadas 7.000 e pico porque somos moitas veces insuficiente unha mesma enfermedade e chamámoslle por lo que vemos, pero moitas veces mutacións en distintos xenes chamámoslle igual. Pero realmente hai tantas enfermedades xenéticas como xenes temos. Temos 22.000. E claro, como acontecen aleatoriamente, hai moitísimas. Son enfermedades raras, pero todas xuntas representan o 10% do total de enfermedade. A xente que ten enfermedades xenéticas de pouca frecuencia en Galicia enchen todos os estadios de fútbol de Galicia nun fin de semana, si se quere. Porque moita xente que as padece. Tamén o cancro son mutacións. Son mutacións normalmente non herdables máis que un porcentaxe de cancro, senón que unha célula da pel que se está dividindo e muta un xen de morte celular e non pode morrer, que la liada. O do intestino, de calquera parte do corpo. Entendedes? Claro, si no libro está a clave pois de cousas e moitas máis que os tiña que contar que non me dá tempo, a clave da nosa evolución, a clave da nosa historia, a clave das nosas migracións. Logo, se queredes, falo un poquinho de historia. A clave das enfermedades, a clave de todas as enfermedades xenéticas, a clave do cancro, a clave da componente xenético da enfermedade común, que é outra cousa que vos vou contar. Que importante era telo e lelo, non? Pero isto non se conseguiu hasta fai nada. Igual que a escritura leva moitos milenios. Ler o libro do ADN foi un descubrimento que sucedeu na década dos 70, particularmente por unha persoa que a que máis admiro eu na ciencia, que se chamaba Fred Sanger, que seguramente nunca escoitastedes falar del. É a única persona que levou 2 premios Nobel de Química.
O segundo premio Nobel foi por descubrir unha técnica para ler as letras, que na súa honra chamamos de secuenciación Sanger. Isto foi no ano 77. No 80 deronlle o seu segundo premio Nobel. Eu, despois coñecino máis, pero cando naquele momento eu estaba en Suecia, precisamente, e veunos a dar unha charla, de paso que lle daban o Nobel ao centro de Uppsala onde eu traballaba. E quedamos todos encandilados, porque imaginadevos de repente ter unha técnica para ler todos os libros das vidas, desde unha medusa a unha sardiña, a un carballo, por que florece unha noctiluca, por que a clave das enfermedades nosas, de todo. Todos os libros non escritos podías telos e lelos. E claro, foi seguramente un momento, bueno, para min apaixoante da historia da humanidade. Todos collíamos unha folla e leíamos a folla. Eu recordo que cando el marchou, collimos un xen de hemoglobina, que é o que nos dá, bueno, sabedes ben que, pero para ler un anaquiño, chamamos de un exón, do xen de hemoglobina, tardamos como 2 meses. Se daquela medín que se podíamos ter un día o libro do xenoma humano inteiro, é como se me din agora se podemos ir a un planeta habitable na outra galaxia. Digo, imposible. Bueno, como tantas veces na vida confundíme, porque apareceron avances moi importantes na química, na física, na bioloxía. Entre outras cousas apareceu a computación. Teñemos que escribir o libro con máquinas de escribir daquela. Apareceron moitas cousas que posibilitou que todo podía ir máis deprisa. No ano 1990, nun momento tamén, bueno, foron anos bonitos nos que eu tamén tive a sorte de vivilos en primeira persoa, porque unha das primeiras cousas que se descubriu antes de xenes de enfermedade foi que había páxinas que nos distinguían a todos nós. Eso posibilitou as aplicacións forenses, que foron anteriores ás aplicacións clínicas. Outro amigo meu, que agora é Sir Alex Jeffrey, descubriu que hai follas nas que todos temos frases repetidas, pero todos somos distintos. E claro, eso posibilitou unha revolución que coñecedes todos ben no mundo forense. No ano, non sei se vos acordades, pero os anos 80 foron, despois da Guerra Fría, uns anos de desescalada, ao contrario que está acontecendo desgraciadamente agora, que empezou a veu Gorbachev, caíuse o bloque soviético, empezou a ter pouco sentido esa escalada armamentística, e tanto Rusia como Estados Unidos estaban traballando moito en mutaxénesis, en guerra química. Estados Unidos tiña moitos laboratorios do Departamento Americano de Enerxía que estaban traballando en algo que era perigoso para a humanidade inteira, porque era todo guerra bacteriolóxica e guerra química, era producir mutacións para acabar con nós. Perigoso hasta para eles mesmos. Un científico importante con xente do Departamento de Enerxía, que apoio dos políticos, decidiron por que non toda esta xente que van ao paro, porque non ten sentido de seguir traballando nesta parte de aquí, non nos dedicamos a secuenciar o xenoma humano, que podemos ir máis deprisa. A isto apoiáronos outros países do mundo desenvolvidos e repartíronse os cromosomas, os tomos. Estados Unidos foi o que máis colliu, pero Reino Unido colleu 3, Alemania 2, China 1 e así. E fixose o proxecto Xenoma Humano, que foi o proxecto en investimento en consecuencias para a humanidade o máis importante da historia da humanidade. Costou máis que a carreira espacial enteira, pero foi moitísimo máis positivo. Co consorcio público apareceu un poquinho máis adiante un consorcio privado, apoiado por biotecnolóxicas e farmacéuticas, porque do coñecemento do xenoma é unha cousa, xa se prevía que se iba a revolucionar a industria farmacéutica e a industria biotecnolóxica. Este consorcio privado e o público chegaron á meta no mesmo ano, no ano 2003. Tardamos 13 anos en ter o xenoma humano. As cousas desde aquela, pero aquelo foi unha revolución total. Empezaron a aparecer moitísimos xenes de enfermedades, empezamos a entender o cancro, empezamos a poder diagnosticar enfermedades xenéticas e previlas, foi unha revolución en medicina brutal.
Era un momento da miña vida que sempre me ofrecían ser director dun Instituto de Medicina Legal polo mundo adiante ou ser xefe de servizo de xenética dun hospital de España e moitos de Galicia. Foi cando tiven a idea de convencer ao conselleiro que lle tocou de, en vez de ter un laboratorio en cada hospital, ter unha unidade centralizada potente que realmente é un luxo porque non hai outra no país. Pero ao principio empezamos pouquiño a pouquiño porque poucas cousas se podían diagnosticar. Agora temos máis de 40.000 pacientes ao ano. Imaginadevos que isto significa que un de cada 60 galegos faixe un análisis xenético ao ano, que é moito. Temos o que máis é cancro. Por que? Porque de entender as mutacións no cancro apareceron unhas terapias dirixidas que é o que se chaman targeted therapies que nos permiten cando ten un cancro, o cancro xa vos decía que mutacións. Un proxecto internacional que así participou España, que foi o Consorcio Internacional do Xenoma do Cancro, que a idea era ver cales son as mutacións que teñen os cancros distintos. Como o anterior proxecto, os países dividíronse os cancros. India colleu, por exemplo, cancro de boca, porque ali teña moito problema con este, China colleu 2, Estados Unidos, como sempre, 9, o que máis, Reino Unido 4, España, por lo menos, participou e colleu a leucemia linfocítica crónica nun consorcio no que participamos nós tamén. E claro, identificáronse as mutacións dos cancros, pero unido ao desenvolvimento do que chamamos terapia anticorpos monoclonais, permitiu facer terapias dirixidas. Cando un ten o cancro, aparece un cancro, o mellor é previlo, porque o mellor é quitalo. Se non se pode, darse unha quimioterapia que xa sabedes convencional que é moi agresiva. En segunda liña, prácticamente en primeira liña, o que se fai é, vendo as mutacións, parar o efecto, porque o cancro quere vivir, a célula cancerosa quere vivir. E o que fai é ter mutacións para vivir. Por exemplo, as células están pegadas. Primeiro o que fan é ter mutacións en sistemas da reparación do ADN para ter máis, para ser como un coronavirus. Nos temos controlada a mutación. Se mutan as xenes que te reparan o ADN, tes máis mutacións, eles venlles moi ben. Teñen moitas mutacións, por exemplo, as células están pegadas. Se mutan os xenes que as teñen pegadas, poden marchar. As células son bastante rígidas, non poden pasar polo vasos, pero se muta o xen que fai que sean rígidas e poden infiltrarse polos vasos, poden vivir máis e escapar. Entendedes? Pero isto pode ser todo agora bloquear un a un con medicamentos. Isto foi a causa máis importante da supervivencia do cancro. Prácticamente hai terapias monoclonais para todos os cancros, excepto seguramente para 2. O cancro de páncreas, porque de pulmón, que era moi mortal, agora hai terapias dirixidas que aumentaron moitísima supervivencia. O cancro de páncreas e o cancro de cabeza e pescozo, que é un cancro de boca, larinxe e farinxe, que son moi heterogéneos, pero que non funcionan as terapias dirixidas. Pero, isto é unha parte importantísima do noso traballo. As leucemias, linfomas e mielomas que facemos para toda Galicia son alteracións, son mutacións, alteracións, páxinas do libro que se meten uns en outros, copias que aparecen de máis, e o diagnóstico importante para saber que tipo de cancro, cal é o tratamento, que moitas veces son específicos, e todo, e para seguilo. Isto é unha parte importante do noso traballo. O segundo, o diagnóstico de enfermedades xenéticas, que xa vos digo que son moitísimas. Afectan a calqueira órgano e sistema. Nos temos a sorte de que, como temos tanto volumen, moito máis que ningún hospital público ou ningún laboratorio privado do país, podemos ter xente especializada en moitas patoloxías, nas que temos máis de 1000 casos. Afectan a todo, cancro de mama hereditario, de colon hereditario, problemas neurolóxicos, problemas cardíacos, arritmias, problemas de calqueira órgano, cegueiras, de todo tipo, porque estamos feitos con instruccións que poden mutar. Seguramente o que está máis medrando, o que temos máis traballo, son problemas de neurodesenvolvimento. O que é autismo e discapacidade intelectual, que son problemas predominantemente xenéticos e con moitísimas mutacións. Porque isto pasamos de ter unha incidencia
de un cada 500 persoas ou 1000 persoas a que neste momento un de cada 45 rapaces que nace ten autismo e un de cada 35 ten discapacidade intelectual e a combinada un de cada 30. Isto é moito. E todas, claro, o traballo que temos analizando isto, vos lo podedes imaginar. A boa nova é que, outro traballo importante é diagnóstico prenatal, que agora todo xa non se fai pinchando a barriga, antes se facía con líquido amniótico, as anacentesis, vos acordades, ou biopsias coriónicas. Agora todo é prenatal non invasivo, é ADN fetal en sangre materna. Colles o ADN do feto que está na nai é o que se analiza para que non teñan risco de aborto. Pero isto temos cada vez menos casos porque cada vez temos menos nenos en Galicia. De feito, temos 2.500 e fai 5 ou 10 anos tínhamos 3.000 e algo. Cada vez temos menos. Tamén moita farmacoxenética. Que é isto? Reaccionamos distintos aos fármacos, isto tamén está determinado polos xenes. Meu pai podía tomar un antiinflamatorio con chourizo e non lle pasaba nada. Eu, se non me tomo un omeprazol, digo vos eu que se me fura o estómago. Pero para moitos fármacos, moitísimos, xa sabemos cales son as variantes que temos que nos condicionan a resposta. Isto tamén cada vez temos máis, e podemos facer máis cousas. Para antipsicóticos, para cancro, prácticamente todo, para moitísimas cousas. De feito, aquí o traballo máis grande moitas veces é implementalo na práctica real por descoñecemento dos médicos. De feito, conto vos porque o área que máis se beneficiaría é a psiquiatría, pero hai que formar os psiquiatras que entendan que hai moitas reaccións adversas e que hai xente que toma antipsicóticos e antidepresivos e lle vai moi mal, e que isto en moitos casos podese previr con análisis que non costa nin 2 euros, que moito menos cunha radiografía. Pero por iso temos un plan de implementación de farmacoxenética en psiquiatría en Galicia, de modo que en algunhas áreas sanitarias non vos conto isto, que senón non acabo na miña vida e quero acabar. Que temos moito traballo en moitas áreas distintas, pero a gran revolución non ven por aquí. Temos enfermedades xenéticas, temos cancros que son mutacións, pero temos, sobre todo, asma, hipertensión, diabetes, esquizofrenia, depresión, artrite, temos moitas cousas, moitas enfermedades comuns. Estas son sempre xenes e ambiente. Sabemos cantos somos en cada unha delas xenes e ambiente, porque ambiente obviamente tamén influye moito. Seguramente, isto sabémoslo moi ben, chamamos de heredabilidade, que canto é xenético, a varianza xenética no total de xenes e ambiente. A media da enfermedade é 50%, pero seguramente vos sorprendería moito que o cancro, por exemplo, é máis ambiente que xenes. Cancro de mama é 28% de heredabilidade, é máis ambiente. Alimentación, falta obesidade, dietas estrogénicas, nuliparidade, falando de fillos. Pero esquizofrenia, autismo, trastorno bipolar, é máis do 80 e pico % xenético. Incluso cousas que poden parecer moi ambientais, imaginadevos que a COVID teña severidade para a COVID, que che vaya mal. É 50% xenético, 50% virus e carga viral. Agora estamos na disposición de poder entender ese componente xenético. Eso non son mutacións. Eso é variación común que todos temos. Se ti colles un esquizofrénico, que son 85% é xenético o problema, e lle miras o ADN, e analizas o libro inteiro, non lle atopas nada. Nada, porque nada ten. Son simplemente letras en moitas follas do libro que lle predispoñen aquela maneira de ser. E que moitas veces con un disparador ambiental, trailer, chamámoslle, ten un problema. Por exemplo, toma cannabis, ten moita predisposición e ala vai. Ese componente de común coñecémolo cada vez mellor, gracias a grandísimos estudos que se chaman de GWAS, e agora temos ainda posibilidades de coñecelos ainda moitísimo mellor. Isto permite moitas cousas, entre elas poder empezar a predicir o risco de enfermedade común. Que naquelas cousas que se poden previr. Por exemplo, podemos saber quen está a risco de obesidade. Isto podese saber. Quen está a risco de enfermedade cardiovascular ou de problemas cardiovasculares. Quen está a risco
cancro de mama, non do hereditario, que é o 10%, do 27%, o 28% dos senes, nada máis que 3% é cancro de mama hereditario. En Galicia un poquinho máis porque temos unha mutación fundadora que é galega total, que nada máis que hai en Galicia, que apareceu en Galicia fai 4.000 anos e representa máis do 60% de cancro de mama e ovario hereditario. Aparece tamén en Argentina, tal, nos sitios que vamos os galegos, pero sempre de descendentes galegos. É gato tal, hai moitas destas, pero esta é máis significativa. Chamámoslle efecto fundador. Pero é máis variación común, cousas que igual nos predisponen a obesidade e de rebote tes máis posibilidade de ter cancro. Iso coñecémoslo cada vez mellor, pero ten que ser para aquelas cousas que teña xeito facelos. Por exemplo, poderíamos predecir bastante ben o risco de Alzheimer. Pero, para que, se non podes facer nada? Para aumentar os ataques de ansiedade na poboación non ten sentido. Pero aquilo que podas decir con estilos de vida, con cambios logo, cada un ten o libre albedrío de facer o que lle peta, pode fumar un si quere, pero contarlo, educalo, para que poda vivir máis e mellor. E todo vai moito risco de fractura de cadeira, unha cousa que se pode facer moi ben, risco de osteoporosis. Vou rematando, creo que vou ben en tempo, porque era hasta menos 20, non? Vale, perfectamente, sobradísimo. É que ao falar sin diapositivas hai que calcular mellor. Eu deixome levar moitas veces pola emoción e falo demais. Pero está sendo aburrido? Estás entendendo ben? Bueno, pois mirade, resulta que xa vos decía que facer o senomenteiro era moi caro e durou 13 anos. Agora apareceu unha revolución tecnolóxica que se chama secuenciación de nova xeración, que foi unha revolución moi grande, que nos permite facer anacos do libro, tomos do libro, a parte que entendemos do libro, a parte codificante do libro, que chamamos exoma moi facilmente, pero incluso o libro inteiro. O que costou miles de millóns de euros, facer agora a nós un libro inteiro no noso laboratorio costanos 200 euros en química, que é como un tanque. O problema é que nos costa máis metelo nun centro de supercomputación casi que facelo. E analizar o que necesitas bioinformáticos para facelo. Tens que buscar unha letra nun libro como a Torre de Hércules que este mal, costa traballos, que este editades e tal, para encontrar a letra que está mal, costa traballo. E necesitas instrumentos bioinformáticos. Almacenalo, nos utilizamos o CESGA, que é o Centro de Supercomputación de Galicia, e costa traballo. Claro, pero isto posibilitou, xa na práctica clínica, que normalmente podamos facer o exoma, que é a parte que entendemos ben, que é a parte que ten as instruccións concretas, porque hai moita parte do xenoma que non ten instruccións directas. Pero tamén facer o libro inteiro, porque esa parte que non ten instruccións direitas tamén ten moita importancia, porque é onde está a regulación, onde está que un xen funcione ou non funcione nun momento determinado. Por exemplo, cando comes as células do estómago, activase un xen para que botes ácido clorhídrico. Temos as mesmas instruccións en todas as células do corpo. A unha célula do cerebro non se lle ocurre porque morres. Ten esa instrucción parada. A instrucción son as letras concretas. O outro está nese ADN que non entendíamos ben, que se chama non codificante. E que antiguamente chamabanlle ADN lixo, pero de lixo nada. Claro, facendo o xenoma inteiro podemos ver todo, toda a variación. O país que máis pensou nesto e tuvo un éxito tremendo foi o Reino Unido. O Reino Unido fixo un biobanco moi grande que se chama o UK Biobank. É un programa para ter información clínica e facer información xenómica de 500.000 británicos. Aquelo foi unha revolución sin precedentes na ciencia. Foi seguramente o máis impactante que aconteceu na biomedicina en décadas. Empezamos a entender moito mellor os mecanismos de enfermedade, empezamos a entender a poder predecila moito mellor. De feito, o país que máis pode predecir mellor a enfermedade común é o Reino Unido. Pero o que predice en Reino Unido, as letras que teñen para predecir unha enfermedade que atoparon eles, igual non valen aquí, porque somos distintos.
Para empezar, Galicia ten moitísimo componente norteafricano, máis que o resto de España. Que é unha cousa interesante e curiosa. Claro, somos distintos. Para predecir ben, se poderas predecir, que non se pode predecir tanto, unha enfermedade ao 100%, en Reino Unido, aquí en Galicia, predeceríamola un 65%. Teríamos menos capacidade de predicción. Pero do entendimento da enfermedade, dos xenes que estaban involucrados, apareceron moitísimas dianas para facer fármacos. Isto sí que foi unha revolución en farmacia tremendo, porque unha diana terapéutica atopada con ferramentas xenómicas ten 30 veces máis posibilidades de chegar a mercado que atopada de outra maneira. Claro, o interese das farmas en vista do éxito do Reino Unido foi tremendo. Estados Unidos, na época do Obama, porque todo o que está agora seguro que isto non o pensaría nin de broma, lanzou un proxecto que se chama Holofaz para ter 1 millón de americanos, incluindo minorías, que isto é unha cousa tamén moi ben, porque este tampouco pensaría nas minorías. Teno moi avanzado. Europa tamén fixo o proxecto de millón de xenomas europeo, que é un proxecto que coordino eu algún paquete de traballo e o Mirror Group Nacional. Nos vamos moi mal. É complicado en Europa, temos tamén complicacións, menos mal que agora aparece unha gran esperanza. Publicamos un artigo en Nature, un grupo de científicos europeo fai un par de meses, falando da oportunidade da nova lei europea de espacio de datos para poder compartilos, porque isto xa era unha limitación. Vamos retrasados, pero bueno, aí vamos. Tamén España espabilou. Sabedes que tras a pandemia fixeronse uns fondos que se chaman Next Generation para a recuperación dos países europeos, dos que se beneficiaron particularmente os países do sur de Europa. Nos aquí chamamos os plans de recuperación, chamamos de PERTES. Temos PERTE de automoción, PERTE de enerxías renováveis, pero Europa fixo unha cousa moi bonita, Bruselas, que foi dar unha instrucción aos Estados membros de que tiñan que facer PERTES tamén de saúde, porque a saúde Europa considera un motor importante, social e diferencial europeo, pero tamén un motor económico da Unión Europea. España fixolle caso e fixo un PERTE que se chama PERTE de saúde de vanguardia, con unha dotación importante para o que era a ciencia en España, que é de 2.400 millóns de euros. Ben, nunca víramos tantos cartos xuntos. Os cartos acábanse o ano que ven, improrrogable, e fixeron 3 programas. Un programa de datos. Datos en saúde son importantísimos, e máis con inteligencia artificial para poder analizalos. Os nosos datos de historia clínica. De feito, a predicción de risco de enfermedade por historia clínica é tan boa como a xenómica, é independente. Esa combinada é brutal. Pero que pasa que en España? Que cada comunidade autónoma ten a súa historia clínica, que non son compatíveis. En Madrid e Barcelona, por hospital. Eso, ademais de ser un disparate, é un desastre de saúde. Miña muller, que me trouxe aquí, ainda que saeuse de guardia, que é unha intensivista vocacional, se o paciente que lle entra na UCI é galego, dalle un botón, e ten toda a historia clínica e imaxen e sabe que lle pasa. Se é un peninsular en busca de auxilio térmico e que ven a Galicia no verán, non ten ni idea. Pero pasa igual un que está no Gregorio Marañón e dalle un ataque en frente de Porta de Hierro e un meten para lá arriba, non saben que lle pasa. Xa me dirades, isto costa unha cantidad de cartos intentar compartir un resumo de historia clínica que non vos podedes imaginar. Pero é certo que en moitos países pasa igual, que non somos o único que ten esta desfeita. Pero non deixa de ser un desastre por unha mala entendimento, como sempre vos decía, por non pensar que o paciente é o centro do sistema, por pensar no teu. O segundo é terapias avanzadas. Vistedes que moitas das cousas que temos son mutacións para o cancro, para as enfermedades xenéticas. Agora aparece unha técnica que isto podemos editalo e corrixilo. Vistedes que paralelismo con Galaxia e os libros. Podemos borrar a letra, borrar a palabra, cambiala. Claro,
isto abre moitísimas posibilidades de terapias de moitísimas enfermedades. Son terapias moi caras, pero isto así. E por último, todo o que vos contei esta foi a segunda parte do PERTE e o terceiro de medicina personalizada. Para iso fixeron unha infraestructura que se chama IMPACT, que coordino eu. Estos son unha cohorte de 200.000 personas para facer un poquinho como o Reino Unido, pero levamos 17.000 en 5 anos. E o que eu apliquei, fixen 3 centros grandísimos de secuenciación en España de altas capacidades. Son un en Barcelona, o noso aquí, son os de máis capacidade, outro en Navarra. Logo, unha rede de 110 hospitais. A xenética en España estaba como todo o que acontece aquí, o ter 17 sistemas de saúde. En algunhas non se facía nada. En outras, como aquí, estaba máis desenvolvido. Pero con grandes desequilibrios. O que fixemos foi que toda a xente, todos os pacientes, con os cartos que tiñamos, normalmente se lle fai o 2% como máximo do xenoma. Entón, todos aqueles pacientes que teñen unha enfermedade rara non diagnosticada, un cancro hereditario non diagnosticado, un cancro de origen descoñecido, en condicións de equidade por todo o país, facémoslle o libro inteiro. Eso vai a despois a Europa a ese programa do millón de xenomas. Estamos atopando un 30% de novos diagnósticos, xente que levaba esperando unha media de 10 anos polo diagnóstico. Superior a 10 anos, 11 anos polo diagnóstico. Para min non foi o proxecto máis grande da miña vida, pero o máis bonito da miña vida, sí. Están traballando no proxecto máis de 1000 personas. Eu estou tan agradecido por haber 100 pagados. O resto é todo altruista, gratuito, xente que o fan porque me queren ben, porque senón non se entende. En todo o país. Está sendo, ademais, un exemplo moi bonito e que estou eu moi ilusionado e que temos 2 anos para conseguir que este sistema siga adiante, que a ver como fago. A sostenibilidade deste programa é o meu reto. Pero agora lanzamos outro proxecto ainda máis ilusionante, o proxecto Xenoma de Galicia. Co visto bo de todos os grupos parlamentarios, tamén me queren ben, afortunadamente todos eles, a miña fortuna da miña vida ser moi querido, acolleron unha idea que era facer casi como o UK Biobank en Galicia. Facer o xenoma inteiro de 400.000 galegos unido á historia clínica. Temos moitísima mellor historia clínica que no Reino Unido. Temos menos cartos. Pero a idea é facer 400.000 galegos, porque isto vai a significar antes de 2050, pero seguro que daquela ser unha potencia en investigación e en desenvolvemento do sector biotecnolóxico e farmacéutico. A tentación é facelo en colaboración público-privada con farmas ou empresas norteamericanas ou inglesas. O reto é facelo nós, e logo cos resultados explotalo ou desenvolvelo desde aquí. Claro, hai que traballar a moitos niveis. Hai que traballar en facelo, que é un reto enorme, porque simplemente en computación é máis que toda a historia clínica que ten os sergas da historia de todos nós que a imaxen da historia da vida dos sergas. Simplemente en computación, en libro, en ATCTTAT. É un reto enorme, pero un reto ben bonito. Estamos tamén plantexando un programa de cribado. A xente que participa, damoslle os datos de cancro de mama e ovario hereditario, cancro colorectal e hipercolesterolemia. Fixemos un proxecto piloto de 3.000 que vai a presentar o presidente os primeiros resultados este lunes que ven. Boa adherencia, un 40%. O Reino Unido tuvo unha adherencia inferior a 1%, o cual é tamén un exemplo da xenerosidade da xente de Galicia. E cando a xente que ven participando que foron chamados non veñen polo cribado, veñen por dalo para a ciencia. Que non me digades que bonito. E a verdade é que estou moi ilusionado por este proxecto porque xa vos digo que vai a representar un antes e un despois e somos quen de facelo. Vou dedicar a miña xente todas as miñas enerxías ao frente porque isto trascende ao meu período vital, 2050, non estarei eu aquí, pero creo que teño ao frente a persona que máis vale do meu grupo, que é unha rapaza que se chama María Brión, que tamén tremendamente xenerosa,
e que ten que deixar a súa liña de investigación para dedicarse en corpo e alma a todo isto, e a moita xente do grupo e a moita xente, pero estou moi ilusionado. Non vos quería contar máis que isto, que compartir con vos estas ilusións, esa nada máis. Un placer, e logo falamos, se queredes. Entendeuse? É que estou ilusionado. Ben, pois, moitísimas grazas, Ángel. Sempre te entendemos. E agora o último relatorio da miña coordinadora, Sonia Villapol. Vai falar da ciencia mide, anticiencia opina, medicina personalizada frente á desinformación. Bueno, moi ben. Pois, graciñas, Marilar, para empezar para ti, non, por a organización e por facerme partícipe, Enrique, grazas de novo, e bueno, para mí é un orgullo falar aquí e participar neste debate que é histórico, o 75 aniversario de Galaxia, como lle comentaba na mesa Víctor Freixanes, cando falaban das historias, pois é o que estudiei, non, en EXB, non, falar de Galaxia e falar da vida dos que compartín xantar esta tarde, por tanto, moi orgullosa disso. E como era un foro un poquinho non tan académico, non tan científico, é un pouco de debate, chamábase relatorio, pois eu non teño a canteira do profesor Carracedo para, despois das súas máis de 3.000 charlas, non? Faltame vivir 5 vidas para chegar á metade disso, pero, polo tanto, teño que usar os medios na miña visuais para... Moi impresionante. Cando me preguntaron deste foro que podíamos invitar, eu sempre tratei de apuntar ao alto, e como non, Dr. Carracedo é unha persoa de alto recoñecemento. Penso que a nivel de Galicia hoxe en día, pois ben, todo o mundo coñece, todo o mundo quere, como ben di, e moitas gracias por vir e por aceptar a invitación. Pois eu vou facer aquí un pouco perdón pola palabra, pero pupurri, non sei que non é a RAC non acepta de momento, penso, pero un pouco de mestura, un pouco desto das... Non vou fazer 200 diapositivas nunha charla, pero vou intentar. Pois ben, eu fixe máis ou menos o camiño de Santiago, pero ao revés, nunca o fixen ao dereito, como se tiña que haber feito, pero foi así. E basicamente, pois sí, estive en distintos... Fixen a carreira en Santiago, depois estive en distintos lugares, a tese doutoral en Barcelona, despois o postdoutoramento na Universidade Peri Marie Curie en París, despois estive no Hospital Robert Debré, e despois estive en Washington traballando no NIH, fui profesor na Universidade de Georgetown, na Uniforme Service University, outro lugar, e finalmente levo xa 7 anos, despois de 22 anos por aí polo mundo, levo 7 anos en Texas, no Beautiful Texas. Aquí este é o meu hospital, traballo no Texas Medical Center, que é no hospital, vou poñer así podeis ver desde vos, que é o Hospital Methodist no Texas Medical Center, non? Pois temos un instituto de investigación que está involucrado, está conectado co hospital, onde somente son laboratorios, non? Pero é moi vencellado ao hospital e ben, é como... Para min era como un soño traballar nun centro así, non? Porque facemos moita investigación translacional. Esta é a páxina do meu laboratorio, aí teño unhas rapazas, e ben, teño un grupiño pequeno entre 8 ou 12 persoas, non 250. Sí. E ben, que investigamos danos cerebrais, enfermedades neuroxenerativas, Alzheimer, etc. Dende dous focos, dúas áreas de investigación, que é o uso das nanopartículas, nanomedicina para a entrega de medicamentos, e despois tamén miramos a conexión do cerebro e a microbiota, etc.
Pero nesta ponencia pois quería facer un poquinho así de reflexión, non? Nos últimos acontecementos o que está a pasar parece que fai falta recordar, non? Que hai que lembrar eso, que a ciencia é a ferramenta de medición e de progreso, en que isto parece moi obvio, pero parece que non, que hai que seguir recordando que a ciencia é o motor do progreso, en certa maneira, como ben dixo o doutor Carracedo, non? E os outros ponentes, que os avances na saúde, as vacinas, os antibióticos, as técnicas de neuroimaxe, diagnóstico, etc. Bueno, pois a innovación tecnolóxica é vital para a humanidade, dende a revolución industrial ata a inteligencia artificial, a mellora da calidade de vida, o cambio social educativo, involucrar a sociedade no coñecemento científico, pois trae todo riqueza. A ciencia tamén está en batalla, en guerra constantemente contra a desinformación, é un poquinho o debate que quería mostrar hoxe aquí, non? Hai que seguir loitando contra a propia ciencia, un cara a cara tamén, non? Hai moitos dogmas científicos establecidos cos que hai que batallar e fronte ante ciencia, pois as teorías da conspiración xa este é o extremo que chegamos a él e desafortunadamente ten un impacto na sociedade, non se pode despreciar e infravalorar o seu poder. A accesibilidade ao coñecemento é vital e hai que facer o posible, por exemplo, organizar foros deste tipo, etc. Hai que ter sempre referentes, e ben falou o doutor Carracedo dos xenes da evolución e da adaptabilidade, pois, ben, como cativa calquer referente que se ten. Pois, indudablemente, a orixe das especies, non é Charles Darwin que sentía que non é a especie máis forte que sobrevive, nin a máis inteligente, senón a que mellor responde ao cambio. E aquí estamos resumindo, de certa medida, a charla do Dr. Carracedo, non a xenética, esta adaptabilidade ao cambio, non? E, por suposto, a gran referente Marie Curie, xa con iso, dens la birra, se crente ou se comprende, obviamente, non todo temos que chegar á raíz do asunto e comprender, entender, e non crer, non? Entón, aquí está o dilema entre entender a ciencia, o proceso científico e ter crenzas, que sen dúbida algunha non hai emoción comparable á producida pola actividade creativa, e non só no campo da ciencia, isto dicía o case veciño de Luarca, Severo Ochoa, pero non só na ciencia, non só na arte, na literatura, e todo é creatividade. E isto é o que realmente non hai emoción superior a isto, non podo estar máis que de acordo. E sei que a seguinte referente, para min foi unha creadora da escola, e o doutor Carracedo coñece ben tamén, a Margarita Salas, que tive a oportunidade de coñecela, e eu somente unha vez, cando eu a Santiago, dar unha das charlas, non sei en que ano, antes do 2000, pois tamén unha mestra e creadora de escola, foi discípula de Severo Ochoa en Nova York, e despois, todos coñecemos a súa vida. Ela díxome que non era tan importante o que investigues, ao final de contas, o importante é exixir un bon mentor, e dar con un bon mentor, é un poquinho tamén é lotería, pero son un tipo de consellos. É como non o gran Santiago Ramón e Cajal, el sí que coñecen por todo o mundo, en calquer estudiante sabe quen foi, e hai unha frase que dicía que as ideas non duran moito e hai que facer algo con elas. Ese é o feito da acción, non todo é rollo, hai que hincar o codo e traballar. Eso, para min, tamén é importante. E, por último, como non dentro do mundo da investigación, é importante facer estadías, aprender, non para a investigación, por calquer ámbito profesional. Eso non quita, pois emigrar para investigar, é como estamos no ano de Castelao, este libriño tan bonito que me regalou Marilar de Castelao, que lle darei ás miñas fillas, a ver se seguen co seu galego, pois no sempre en Galicia, amosaba iso, non? A emigración parecíalle un erro, máis terrible que cometeu Galicia, que se trata cando se trata dun momento consciente.
ese é o erro, non? Cando se emigra por ir, aí como din a Bartola, sin saber onde vas, é como un impulso involuntario e fatal, pois ben, xa non é tan erro do país que te deixou ir, non? Pois ben, outros comentarios tamén de traballar para a miña terra tamén, depende, como dicía na miña primeira diapositiva, non depende das oportunidades, depende do que tes fora, do que tes dentro. Son cousas, non? Son vías, camiños da vida que cada un segue como pode. En relación a isto, pois, escriben este artigo non fai moito, se fai un par de anos, 20 anos de emigrada, xa son 22, onde contaba un poquinho parodiando o que nos chaman os cerebros frugados, que para mí nunca me gustou iso, parece un pouco absurdo, que cerebros, todo o mundo ten un cerebro, é todo o mundo inteligente, dá igual que estea aquí que fora, é dicir, pero ben, non había cabida para todos, e ben, é un poquinho de resumo da miña traxectoria, e ben, a ciencia baseada nas evidencias como ferramenta para revisar os dogmas e regulacións temos que seguir aplicando, e é moi importante, non? Fíxome moita gracia, por exemplo, esta película, non sei, non teño ni idea como traduciron aquí, pero é Don't Look Up, que conta, non sei se viron, que este Leonardo DiCaprio e Jennifer Lawrence, que eran os científicos, cando falaban, da importancia desta parodia, cando esta imaxe vémola tanto no día a día, no noso día a día, vemos grupos de científicos que falamos tan mal, que nos expresamos tan mal, que non somos comunicadores, intentando avisar, intentando decir, que vai caer un meteorito, vamos morrer todos. Isto era un poquinho tamén parodia do que pasou durante a pandemia, durante cando todo, como se anunciou, etcétera, etcétera. Pero isto é un constante na nosa carreira, sempre, o Dr. Carcedo sempre ten que lidiar tamén cas institucións, ben o comentou, e intentamos demostrar isto, non? É algo que me recorda. Teño aquí o libriño porque comentei precisamente sobre esta película no libro de Consciencia que publiquei fai un par de anos en relación á ciencia que nos rescatou da pandemia. Por exemplo, un par de exemplos dos dogmas e das regulacións. Durante a pandemia estivemos os científicos dos aerosois, os científicos enxeneiros, etc. Estaban, fisiólogos tamén, estaban repetindo constantemente que existen dogmas que falan da transmisión do SARS-CoV-2 do virus por estas pinguiñas, falaban das pinguiñas, e dicían non, é que non, iso é un vello dogma, iso non é real, a COVID, o SARS-CoV-2 transmítese polo aire que respiramos, polo aire que compartimos, e hai maneiras de evitalo, e hai maneiras de... Entón foi unha maneira desesperada, imaginábame o José Luis Jiménez, que foi o experto de aerosois que máis tivo voz aquí neste país, por exemplo, en canto intentaba explicar isto aos medios, e os medios ríanse, burlábanse un poquinho da parodia de Don't Look Up. Pois isto foi... Este é un exemplo do que a quen vamos a crer, porque este foi unha frase, un comentario, unha advertencia da Organización Mundial da Saúde, que non estamos falando de que os políticos ou os fakes, non, é unha organización como a OMS que di que non, que a COVID non se transmite polo aire, non? E tardaron 2 anos en unha rectificación case que ninguén se enterou, xa despois de 2020 ata o 2022 xa como que desaparecerá un pouco o tema, que causou, que pasamos facendo teatro, desinfectar para nada, cando realmente todo isto non freaba a transmisión. E ben, máis que nada, achacaron o tema de estes dogmas históricos que non aceptaban os científicos da limpeza das superficies, que non podía ser transmisión por aerosois, como despois xa máis centos e centos de estudios que se demostrou. Agora estamos nun campo da exposómica, que isto ven que ser que é porque nos importa a exposición ao ambiente, como ben comentou o Dr. Carcedo, non todo é xenética, existe unha exposición ambiental que fai que, incluso que cambie os nosos xens, estamos falando de epigenética, etc. Pois a ciencia das exposicións ambientais ou a calidade de vida, etc., pois
pois o que comemos, o que respiramos, o que bebemos, ten un impacto sobre a saúde, ten un impacto sobre as enfermedades. E ainda non está moi ben descifrado, non? Eu penso que estamos ainda intentando descubrir que é o que pasa, non? Pero é iso, non? Son realidades, non? E temos outro exemplo, por exemplo, das regulacións obsoletas que pode ser, non é? Hai unha gran polémica hoxe en día co tema de Altri en Galicia, pois ven o proxecto Gamma afirma que nos seus informes que se liberarán todos estes químicos, óxido de xofre, óxidos de nitróxeno, etcétera, etcétera, pois hai máis que recoñecidos estudos de saúde ambientais que achacan a perigosidade para a saúde na xente que vive na contorna, xa non digamos contaminar o río, etc. Pero en que nos basamos para defendelos en regulacións realmente obsoletas do ano 2011, 2007, e ben que falan que non se considera unha contribución significativa. Canto se pode afectar para enfermar. E ben, hai unha desacreditación en certa medida das voces científicas que causan un poquinho de alerta sobre isto. E sobre todo porque non se entende moi ben a fisioloxía. Non se trata de que unha maior concentración de contaminantes, estar exposto a estes contaminantes, causa o risco para a saúde. É a exposición crónica durante períodos de tempo máis longos, incluso estas concentracións baixas, pois ten un risco grave para a saúde, especialmente a enfermedades cardiovasculares, respiratorias e neurolóxicas, neurodegenerativas. E eses son, basicamente, algúns dos estudios a que estamos a falar. E como falou Xan na primeira charla, pois temos que pensar sempre na sustentabilidade. Son retos complexos. Estamos entre a nova era da inteligencia artificial, hai solucións para todo, hai unha posibilidade de que estas celulosas entren teñen 12% delas apostaron por estas prácticas de deforestación cero, etcétera, etcétera, manter a integridade dos bosques naturais, etcétera, etcétera. É dicir, que hai solucións, hai que equilibrar a produción, obviamente coa protección do medio e sobre todo coa saúde pública, e non basearse en regulacións que non seguen os avances científicos e o progreso. Pero vamos un poquinho máis alá desto. Pasamos polos dogmas, por regulacións obsoletas e ahora as teorías conspiratorias, que mellor exemplo da pandemia non pode haber. É un bon exemplo que aprendemos da pandemia moitísimo, e non só da COVID, que aprendemos da pandemia da gripe. Tamén falo desto neste libriño, cando na pandemia do ano do 910, da pandemia da gripe que se estendeu por Europa, chegou aos Estados Unidos, etc. Pois xa daquela aprendemos moitas cousas. O meu hospital, no Hospital Methodist en Houston, foi o primeiro, por exemplo, de administrar o 1 de marzo de 2020 transfusións transfusións de... Agora non me sale. Sí, exactamente. As transfusión de plasma, para os pacientes do soro, para recuperarse. E xa o facían 100 anos antes. Xa sabían 100 anos antes que as máscaras protexían, porque a transmisión é por aerosois, non por pincas de gotas, ou escupir ou falar, como dicía Ons fai 5 anos. Pois xa o sabíamos de antes. Fixadevos aquí, ata o gato leva máscara. E despois, as historias das pandemias, e sempre se aprenden. Xa no ano 1900 había os negacionistas da pandemia, existían da pandemia da gripe. Dicían, la gripa non existe, non existe, que va, todo unha mentira, os virus non existe, que non nos podéis enmascarar, isto é contra a liberdade de expresión, grandes polémicas que, obviamente, fixeron matar xente. Depois temos aquí este señor Bill Gates, que trataron de meigo, non sei se se escoita ou non. Estaba comentando no vídeo de TEC-TAC non fai falta de ruido, do 2015, é dicir, 5 anos antes de que estou para a pandemia, do que podría ser realmente un perigo para a humanidade, non? E non estamos falando de bombas atómicas, simplemente por unha enfermedade. Recibiu moitísimas críticas, obviamente, non é que é un xenio, é dicir, é que ele lee, interactúa e fala cos científicos e non só el, moita xente sabía deste risco, como agora sabemos os riscos, como comentou xa, do cambio climático. Escribiu este libriño que, obviamente,
poderemos seguir, non? En función diso, as teorías conspiratorias de Bill Gates. Bill Gates é o que nos está implantando os microchips nas vacinas, non? Os vacinas, a min teñeme comentado, familiares, que poñían a cullera aquí no brazo a ver se o imán facía efecto ás vacinas, non? O virus viaxan a través das redes de wifi, bueno, así, non? E o tema é que despois empezan os políticos, as institucións, e xa empezan xa un pouco a desmadrarse o tema. A uns destacaba, non estamos loitando en contra dunha pandemia, estamos loitando cunha infodemia, e mentre os científicos dos eurosois estaban dicindo vos fomentades a infodemia, porque estáis dicindo que os virus non se transmite polo aire, non? É dicir, un montón, este debuxo encantoume fixo o meu amigo Kiko da Silva, Dona Limpo, non? E que había que desinfectar, non? Beber a lixivia e con iso solucionábase o problema, pero ademais en 2 días, un xenio. O remedio da cloroquina, que foi tan comentado, tomar o sol, mataba os virus, etcétera, etcétera, etcétera. Pode ser sonar a mofa, pode non sei que, pero isto queda impregnado na xente e agora temos o problema, non? No 2020 fixose o mesmo presidente, fixo estas dous feitos, non? No 2020 creouse a Operación Warp Ship, que consistía en a nivel privado e institucional, diñeiro federado dos Estados Unidos e, bueno, a nivel internacional, pois administrar moito diñeiro no avance da ciencia para sair da pandemia, non? Viuse como unha crise impresionante e iso foi o que facilitou que se produciran as vacinas do RNA tanto de Pfizer como a de Moderna en tempo récord. En menos de un ano xa se estaban administrando no meu hospital en decembro de 2020, non? É increíble. E iso foi, pois, gracias ao diñeiro, é dicir, a invertir moito diñeiro para facer que este proceso fora coordinado a nivel internacional, se estiveran estudios clínicos en distintas fases. Ben, aí vemos a Francis Collins e Anthony Fauci, que agora son historia, están escondidos os pobres contra os anticiencia, e en contraste este ano, nombrouse a Robert Kennedy, non? É un teórico da conspiración, basicamente, en contra das vacinas, en teorías do autismo, e o mandato da saúde pública, e ben, a ver como saímos disso. Pois esos poderes das políticas, por moito que non nos guste falar delas, pois ten un impacto na ciencia indudable. Este artigo escribino no Faro de Vigo fai en febreiro, cando estopou todo isto un pouco, non? E ben, relatando un poquinho o que estábamos a pasar. Deste artigo poderíamos facer outro foro, somente falar disto, non? Como son os sistemas científicos e os sistemas de financiación en Estados Unidos e aquí en Europa, e como se moven, como se pode facer ciencia lá e aquí, e ben, é un mundo completamente distinto, e o que estaban, un dos ataques máis cruéis ás universidades, ás institucións académicas, foi o dos fondos indirectos, non? Que normalmente ocupa o 80%, 60% dos fondos de diñeiro federal, e agora queren reducir un 15%. Todo isto está bloqueando a nivel institucional, a nivel de legislación, a nivel de xuíces, pero ben, aquí estamos, galegos perdidos no mundo, fixeron esta entrevista na Voz de Galicia en abril, e ben, coñezo a Susana Martínez Conde, é neuróloga tamén. Gracias a este artigo, seguramente o doutor Carracedo coñece a Joaquín Lado, sí, está tamén director de departamento, fixenos uns comentarios, cada un ten o seu punto de vista independente, etc. Depois contactei, fixome gracia o que escribiu Joaquín Lado, e, bueno, contactei con el, non? E tivemos unha conversa, e basicamente díxome, mira, nunca choveu que non escampara, e ben, hai que seguir adiante na medida que se pode, porque tampouco queda outra solución, non? Entón, o que estamos facendo, buscando alternativas. De todas formas, somos uns supervivintes, e ben, hai outras alternativas, outro tipo de buscar financiación que non seña federal. Pois ben, a anticiencia, o perigo para opinar sin datos, e como non falar do noso veciño, Peter Otter, que
que creou unha das vacinas contra a COVID que sen patente e que foi que se administrou na India, en uns países de África, non? É un inimigo público número 1 dos grupos antivacinas. Dende a miña ventá da miña oficina vexo o seu edificio, é normal ver xente con pancartas para matalo, é dicir, para matalo directamente. Pero vese moitas veces cruzando a rúa, falando polo teléfono, atende todos os medios, está na CNN todos os días. Pois ben, gracias a isto, non, a anticiencia, pois por culpa desta anticiencia, pois ao redor de 200.000 americanos perderon a vida, morreron simplemente por non querer as vacinas, e agora está con outro tema de antivacinas, e sobre todo un dos defensores das teorías dos anticiencia do autismo, que o autismo é producido por todo. O Dr. Carracedo ben dixo que tiña un componente xenético moi importante. Pero, en fin, e non só Estados Unidos. É certo, eu atopo que hai máis empatía pola sociedade, polo mundo científico aquí, moitísimo máis. Pero, bueno, isto é un estudo publicado fai 2 días polo Consello Federal de Ciencia e Tecnoloxía, unha enquisa da percepción social da ciencia e da tecnoloxía do ano pasado. Case a metade da xente dos españois, non sei, por comunidade autónomas non o teñen, pero cree que os virus foron producidos en laboratorios do goberno para controlar a nosa liberdade, pero sobre todo o do goberno oculta a relación, que é este tipo de conspiración de que o goberno oculta a relación entre as vacinas e o autismo. O 33% cree, isto xa o teño moitas veces escoitado, que a cura do cancro, obviamente, eso sábese, pero son os políticos que queren manter isto oculto ao público por intereses comerciais, todos. Pero non é por facer mofa ni nada, pero é que a realidade é o que pesa este porcentaxe da sociedade, según este estudo, que aparentemente é serio. E como isto, moitos resultados é algo preocupante. Por exemplo, pénsase que a vacuna da COVID, é dicir, a operación das vacunas do COVID que salvaron millóns de vidas, é certo que unhas persoas tiveron un porcentaxe minúsculo de efectos adversos, etc., pero ben, o 35% que pensan que as vacunas da COVID tiveron máis riscos que beneficios. O 50%, ben, a inteligencia artificial é un pavor, é un medo tremendo. Que pasará ca inteligencia artificial? Vai nos quitar os traballos, vai dominar iso todo é malo? Pois ben, o 50%. É dicir, estas gráficas mostran o traballo que ainda temos que facer como sociedade no campo de divulgación e como no campo da comunicación, e simplemente é importante para chegar para que ter o apoio social é moi importante, para que non cheguen a gobernar políticas que realmente cando se establecen cortan os fondos públicos, e depois sí que é o problema máis grave. E por que pasa isto? Pois, ben, son os faladurías, e quedase a xente moi a gusto despois de soltar isto, querense xente especial, mellores cos demais, eu sei algo que ti non sabes, porque, bueno, é normal. Estas teorías, pois eso, ten eses componentes sociais de interaccional que eu comparto esta información que ninguén sabe, por eso se expanden moito máis, que é a verdade é un pouco máis aburrida. Chámase a conspiración da amígdala, que a amígdala está máis activa, estás máis animado, máis reactivo cando estás contando algo que vai impresionar o teu ointe, pois, sobre todo que este relacionado co medo, ca ameaza, e que eu sei algo que ti non sabes porque eu escoitei. E iso é o que fomenta todo isto. O peor é iso, que despois isto ten mella, causa mella a nivel político, a nivel de apoiar cousas negacionistas. E o máis interesante, canto teño? Tempo? 10? Vale. A medicina personalizada, obviamente, para min é como, estou 100% de acordo co Dr. Carracedo, é o futuro, a medicina personalizada tamén incorporando o que sería a terapia dirixida, encapsular os fármacos, a administración dos fármacos, etc., que non pode ser sistémica, que ten que dirixida a un órgano específico, é unha célula en particular, é o que me estimula moito no laboratorio. Por exemplo, a medicina convencional, para explicarme un poquinho o que é, así en grandes riscos, pois temos unha diversidade de pacientes,
azuis, vermellos e verdes, e temos un único tratamento, non? Algúnha xente falle ben, os que teñen certos componentes, os xenéticos, etc., e outro ten baixo efecto ou non efecto. Esta é a medicina convencional, pero xa falando da medicina de precisión integrativa, pois temos esta diversidade de pacientes, estratificámos pola proteómica, xenómica, lipodómica, metabolómica, microbioma, anais de sangre, etc., e tamén por certas condicións, non? Que comen, que actividade física, en canto á saúde mental, e daí podemos facer distintos tratamentos, A, B e C, para que funcione o mesmo efecto, dependendo da poboación. É unha simplificación moi excesiva da enfermedade normalmente, pero ben, para min é o que vai a priorizarse no futuro, non? E oxalá sexa así se a financiación o permite. E nas últimas 5 minutos, pois, falar do que investigamos no laboratorio, e xa que o Dr. Carceo falou da xenética, falarei do outro tema que é dos intestinos, non xa no cerebro, non? Hipócrates xa dicía que todas as enfermedades empezaban no bandullo, e a comida, basicamente, a nosa medicina non estaba moi desencamiñado. Xa Ramón y Cajal debuxou estas neuronas no intestino dun gato, que xa chamamos as células intersticiais de Cajal, e empezou a pensar que facían, como había neuronas nos intestinos, porque temos o segundo cerebro aí. Basicamente, no noso laboratorio investigamos entre a comunicación entre o cerebro e os órganos. Cando temos unha información no cerebro por Alzheimer, por un golpe na cabeza, por calquera cousa, hai infeccións e alteracións no fígado, nos riñóns, no intestino, e no intestino temos a microbiota, pois iso é o que realmente é un estudo da bioloxía sistémica, non de... E un dato, perdón, que estas colouseme aquí en inglés, un dato é que, por exemplo, para que entendades da dimensión, pois temos 39 trillóns de células de microbios no noso corpo, que representan o 57%, é dicir, o 50% de nós é basicamente bacterias ou microbios, non? Tamén fagos e virus, non? Pero isto é ainda máis impresionante, non? O 99%, pois, 3 millions son xens de microbios, non? De bacterias, etc., que están prácticamente todas no intestino. Non sei se estes datos están moi actualizados, pero máis ou menos, non? Algo desorbitante. Entón, hai que entender, se estudiamos bioloxía dos sistemas, pois hai que entender cal é a función deses xens dos microbios no noso organismo. Cando hai alteración deses microbios, pois hai unha relación con determinadas enfermedades. Isto cambia ao longo da vida, non? Depende de moitos factores, da lactancia, da maneira de nacer, da pubertade, etc. É dicir, de moitos estilos de vida, pois cambia a diversidade destes grupos de bacterias, non? Temos moduladores, cambian, dependen de como vamos vivindo, non? Temos un sistema inmune, a dieta, etc., a obesidade, todo isto cambia a microbiota e sirven como ferramentas de diagnose e tamén de terapéuticas. Este é un estudo que publicamos fai 2 anos, agora mesmo temos outro en marcha que é financiado pola Asociación de Xugadores de NFL, de fútbol americano. Pois teñen os veteranos de fútbol americano, moitos teñen esta enfermedade que é similar á demencia, Alzheimer, teñen moita de neurodegeneración, etc. Crearon unha fundación para financiar proxectos para investigar un pouco máis que pasa despois dun golpe na cabeza. E nos estamos identificando marcadores nos intestinos que cambian en función diso. No estudio que temos agora mesmo, temos 120 estudiantes de atletas da universidade entre deportes de conclusións e non conclusións, etc. Pois analizamos todo, que comen, canto durmen, que medicamentos teñen, é dicir, todo, sabemos todos dos rapaces e intentamos meter isto nunha base de datos de inteligencia artificial para intentar crear perfiles individualizados de tratamento con probióticos para que teñan unha recuperación máis sana, pero sobre todo para eliminar esta inflamación crónica no cerebro. Outro tema tamén que temos no laboratorio é o Alzheimer. Falamos do 2050, as enfermedades de demencia e Alzheimer pronostícase que van a triplicarse.
E iso é algo bestial, é un problema de hoxe en día. Non hai anticorpos que funcionan, pero hai moitas limitacións cos tratamentos actuais que se acaban de aprobar fai un par de anos. A microbiota xoga un papel no Alzheimer? Sí. Que máis? Que outros factores? Hai 14 factores de risco do Alzheimer. O Alzheimer ten un componente xenético, Alzheimer familiar, que é máis ou menos de 3 ou 5%, pero o resto, son factores de risco que hai que ter en control, non? A diabetes, a hipertensión, é dicir, a xente hipertensa viuse que os que están sendo tratados teñen menor risco de desenvolver Alzheimer, non? É dicir, un montón de componentes. Algo moi importante tamén, a contaminación. Estar expostos a contaminantes, eso acelera en maior risco de desenrolado. 5 minutos? Vale, perfecto. Entón, iso, non? Pois tamén a microbiota. Curiosamente, todos estes factores, algo moi curioso tamén, por exemplo, a depresión, obviamente, pero a pérdida de oído, pois poñer audífonos está nos protexendo contra o Alzheimer, contra a neurodegeneración, non? Incluso a estar menos educado, non? Manter unha mente activa a partir dos 55 anos con calquer tipo de actividades culturais, como asistir a foros, etc. Pois estamos protéxenos contra o Alzheimer, non? E son factores de risco que, ao meu entender, son beneficiosos, non? A microbiota ten un importante papel, non só no Alzheimer, tamén na ansiedade, na depresión, encontráronse perfiles de bacterias en todos estes tipos de enfermedades. Temos aquí a Marga Poza tamén, que nos podría dar a segunda parte desta charla, que tamén estudia iso, non? É epilepsia, é dicir, todo iso. Na COVID persistente, igualmente, non? Publicamos este artigo fai no 2021 de todos os síntomas persistentes que estaban relacionados coa COVID e acabamos de publicar tamén este traballo onde establecemos unhas redes de conexión entre bacterias específicas e síntomas de físicos, síntomas de estrés, de ansiedade, de depresión, non? Entón, se identificas unha destas bacterias, hai a posibilidade de utilizalo como un biomarcador para saber a severidade da COVID, pero tamén como potencial tratamento. E obviamente non tamén meter a inteligencia artificial neste factor. Isto é unha figura que mandei para un proxecto fai un par de semanas e o que intentamos facer é con informáticos, con bioinformáticos de AI, de inteligencia artificial, pois diseñar este tipo de fusión multimodal onde podes integrar todas estas variables para crear estes tipos de perfils individualizados que marca un pouquiño a estratificación do individualizado de cada paciente, non é o que hai que aportar. E obviamente o papel da inteligencia artificial é a medicina personalizada, temos a xenética, estilo de vida, factores ambientais, obviamente, para tratar un paciente único, non? Pero a inteligencia artificial fainos unha análise de todos estes volumen de datos e aclarar un poquinho por onde será o camiño. E xa está, simplemente eso, decir que o papel, como preguntaron outro día no vello cárcere, a xente no público non preguntaron menos que podemos facer, pois o que se está a facer, penso que a sociedade responde moi ben, eu estou moi orgullosa de que aquí fan moi ben, pois o que fai é eso, pois informarse é moi importante do que se pode, da información, non? Unha sociedade culta e que entende e valora a ciencia, pois pode beneficiarse mellor plenamente da medicina personalizada, pode aceptalo, pode aceptar a inteligencia artificial, pode aceptar estes estudos de xenómica, e a loita non é só científica, obviamente, é cultural, como este evento non é social, e fronte á desinformación a ciencia non só mide, senón tamén cura, prevén e desinforma, e ben un exemplo, pois, os científicos temos que falar e ir aos medios e intentar na nosa medida expresar, e non que nos pase como o da película, pero ben intentar facelo, escribir e divulgar para que a ciencia chegue á sociedade de outra maneira. De verdade, poñer aquí o artigo de Grial, desculpas, é como non, a xente nova, para mí é iso importante, non? De entrar nos colexios e entrar este tipo de conversas e debates porque a rapazada ao final é o que vai mover o futuro de todo, non? E non teño ningunha dúbida de que van a rescatar do que sexa, non? E nada máis, creo que estamos xa fora de tempo.
Sí, pois temos agora como media hora para o debate, entón ten o micrófono si queredes. Eu quería facer darvos a todos os parabéns, por suposto. Quería facer unha pregunta tanto a Carracedo como a Villapol, a Sonia e a Ángel, que, na actual situación, evidentemente, da sanidade galega, non? Cunha asimetría tremenda, unha dificultade tremenda para acceder simplemente á saúde pública, é dicir, unha eivas na longitudinalidade da atención, pois si esta medicina xenómica non incrementará as asimetrías na atención dos pacientes. E despois a Andrade, a José Manuel, pois quería preguntarlle, falando dos recursos fitoxenéticos que falaches, non? Desa preservación, dese cuidado dos recursos fitoxenéticos e esa colaboración con Agacal e todo demais, pois quería saber cal é a túa opinión sobre a situación na que se atopa o Banco de Sermoplasma do CIAN de Mabegondo, se estades facendo algo por apoiar esa situación, porque realmente o Banco de Sermoplasma do CIAN é fundamental, non? Para esa preservación. E despois, con respecto á actividade da Fundación, que xa ten máis que ver, unha cuestión máis con respecto a esa actividade do desenvolvemento local. Cando se fala da industria láctea galega, tal e como está organizada agora, que non ten base territorial, con esas perspectivas, digamos, de éxito, de gran produción ou rendemento, ou como lle queramos chamar, Nos o que vemos aquí no Porto da Coruña están chegando os insumos, evidentemente, da deforestación da Amazonía. Sabemos que Galicia non pode ser primeiro produtor lácteo e ao mesmo tempo primeiro produtor de madeira. Para que esas dúas cuestións se den ao mesmo tempo, temos que deforestar a Amazonía. E aquí temos o porto cheo de insumos que chegan de Brasil, chegan de Argentina e chegan de Ucraína contaminados sin que a ninguén lle importe absolutamente nada. Entón, esas dúas cuestións, cando se anuncian os rendementos, pois tamén hai que falar destas cuestións, e non sei que opinas sobre todo iso, pero me gustaría sabelo. E con respecto a segunda actividade un pouco da Fundación Juana de Vega, que sería máis, que nos chamamos na xerga de arquitectura, de real estate, de inversións inmobiliarias, sí que nos queríamos trasladar, e se iso xa non é unha pregunta, ainda que me gustaría que nos deses a túa opinión, a preocupación da cidadanía desta cidade da Coruña con respecto a operacións urbanísticas de alta densificación da cidade, como é a de Parque de Oza, na que pensamos, ou nos dixeron, que vos estabades aí tamén. Moitas gracias polas respostas a todos. Eu a verdade é que non sei se entendí moi ben a miña. A primeira que era se a medicina xenómica pode aumentar as asimetrías. Claro, vai haber realmente un acceso igual a este tipo de atención cando xa non o hai a atención pública normal, é dicir, a atención sanitaria normal? A resposta é que absolutamente sí. A boa nova é que o Ministerio de Sanidade, sabedes que o problema que temos é que temos 17 sistemas de saúde, como vos contaba, con moitas asimetrías a veces entre eles. Hai unha comisión que trata de velar porque isto que marca criterios de mínimos. E a boa nova é que esta comisión acaba de se publicar fai como 6 meses unha carteira de servicios de xenética e xenómica conxunta para todo o sistema de saúde. E o Ministerio de Sanidade puso tamén cartos en todas as comunidades autónomas para que se podan desenvolver aqueles lugares que non estaban tan desenvolvidos. De modo que sí que aquí está garantizada realmente equidade. Todavía con certos desequilibrios territoriais, pero ademais unha cousa que oferta aquí o sistema público, non o sistema privado. Prácticamente non está coberta esta prestación por ningún sistema privado de saúde, pero sí o sistema público todavía con certos desequilibrios interregionais que se van corrixindo. Pero xa vos digo que sí que é certo que aumenta a inequidade e as diferencias entre países do mundo. Isto é unha medicina claramente do primeiro mundo. Xa vos decía que nada máis que se pode facer coberta por un sistema de saúde en poucos lugares, en poucos países do mundo. Isto sí que me preocupa. Isto é o que é como é. Pero aquí sí que está garantida a equidade absoluta, absolutísima.
Moitas preguntas. Teño moitas preguntas. Con respecto dos recursos xenéticos de vegetal de interés agrario de Galicia, é certo que o que ten a responsabilidade de conservar eses recursos fitoxenéticos vegetais de interés agrario pois está no Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. É un centro que presenta serios problemas de recursos humanos que están dotados orzamentariamente nos presupostos, nos orzamentos da Xunta e sistemáticamente non se están cubrindo as plazas para eses investigadores. De feito, recentemente, pois salían os propios investigadores na Voz de Galicia queixándose desa situación. A realidade é que nós somos conscientes desa realidade como fundación. Apoiamos o centro na medida das nosas posibilidades, fomentando a contratación a través dese convenio de Agacal, e a min constame que desde a Consellería Medio Rural coa que temos relación está apostando por recuperar, por incentivar esa contratación de investigadores coas plazas dotadas, pero xa sabemos que como funciona a administración, pois función pública, facenda, etc., pois debe ser que non se considera prioritario contar con eses investigadores. Nós, na medida desas posibilidades, apoiamos a contratación de 5 investigadores para manter a certa capacidade de manter eses bancos de xermoplasma. Seguimos colaborando con eles en proxectos de acción de cooperación orientados a realizar estudios suplindo esas capacidades ou ese déficit de capacidades investigadoras do Centro de Investigación Agraria de Mabegondo. Con respecto ao tema do sector lácteo, que eu falaba de que é a principal especialización produtiva do noso rural de Galicia, é certo que hai unha competencia de usos entre o uso forestal e o uso de terras agrarias. É dicir que o sector lácteo galego, que está altamente tecnificado e profesionalizado, os titulares das explotacións máis novos están procurando terra para ampliar as súas bases territoriais, e é certo que está habendo en moitos casos de abandono por peche de explotacións agrarias de leite. Fundamentalmente as que pechan son as de menos de 250.000 toneladas, pequenas, que non teñen unha dimensión económica xeitada para a produción, e tase facendo plantacións de eucalipto. Nós temos unha posición clara con respecto á moratoria do eucalipto, témolo transmitido, e incluso a mí me fixeron recentemente varias entrevistas na Radio Galega, e desde a Fundación Juana de Vega, creo, apostamos por que se cumpla o plan forestal, un plan forestal que é un instrumento de ordenación territorial que foi aprobado no Parlamento gallego, que ten unhas previsións do incremento da superficie de peñeiro, da disminución da superficie ocupada polo eucalipto, e vemos que, a pesar da moratoria, a superficie de eucalipto síguese ampliando. E o máis grave de todo é que moitas veces síguese ampliando en espacios naturais protegidos, síguese ampliando en terras agrarias, que decimos que é un activo productivo insustituíble para garantir a nosa soberanía alimentaria, e, polo tanto, consideramos que hai que seguir mantendo a moratoria ao eucalipto no futuro, a seguir facendo ese inventario forestal continuo para monitorizar o que pasa, para ver como evoluciona e tomar esas decisións axeitadas, que non son máis que decisións de ordenación do territorio, non? Para chegar a un equilibrio normal, a lograr ese monte multifuncional que tanto levamos intentando conseguir na nosa comunidade autónoma a través de distintos plans forestais, e non estamos conseguindo. E outra pregunta era sobre esa parte máis patrimonial da Fundación. Certo, eu decía que era unha fundación de base patrimonial. Eu son vicepresidente do Consello Rector nunha xunta de compensación para o desarrollo urbanístico dos máis importantes que hai agora mesmo na cidade da Coruña. A ordenación existente que existe nese ámbito era unha ordenación que a nós personalmente non nos gustaba, eran uns mamotretos inmensos con pantallas enormes, e a ordenación que propoñemos na actualidade é unha ordenación que conecta con máis espacios verdes, con máis espacios para a xente, concentrada a edificación, porque está reconocida no plan xeral de ordenación municipal eses dereitos de edificabilidade que temos os propietarios para materializar nese ámbito. Eu creo que a ordenación que propoñemos, ou que se propón desde a Xunta Rectora, é unha ordenación que conecta con un modelo de ciudad máis moderna e non o que había previsto inicialmente. É un proxecto de compensación que xa estaba aprobado
casi definitivamente, finalmente pois non fui aprobado, pero a ordenación que se propón creo que vai na liña do que debe ser unha cidade moderna con espacios para a xente. Sentimos discrepar, Bueno, porque a ciencia mide e o resto son opinións. É dicir, a xente do rural que veu de alguma maneira a vivir a Coruña, eses barrios de inmigrantes, está nunha situación de densificación. Estamos nunha cidade coas densidades máis altas de Europa e nos pedimos unha reflexión sobre todas as operacións urbanísticas que empeoran a vida da ciudadanía de forma clara, porque así o din as cifras. Grazas. Sí, aquí, vexo, Enrique. Boa tarde, moitas grazas, estivo fascinante todo. Seguido, eu teño unha pregunta un pouco máis xeral, unha reflexión, pediríalle máis ben a Xan, e unha que é unha curiosidade para Sonia. Para Xan, a mención que fixo no seu relatorio de China, cando estabas falando de modelos de crecemento, de renovables e tal, e ata que punto, diríamos, existe unha relación entre a democracia e desafíos cara ao cambio climático, cara a todas estas cuestións que ti puxeches sobre a mesa. Para Sonia, sobre a COVID, eu li un montón de artigos e de informacións contradictorias, non me acabou de quedar claro, pregúntome se está medido, se as distintas estrategias que se seguiron cara a COVID, incluída a non estrategia que se aplicou en Brasil ou nos Estados Unidos, se está medido os efectos que isto tivo na incidencia da COVID, na mortalidade, etc. Está estudado, e se está, contanos un pouco iso. Acabas de apagalo. Acabas de apagalo, xa. Vale, agora está. Eu diría que realmente non hai... Creo que hai certa idea de que os chineses son capaces de facer este tipo de desenvolvemento a longo prazo porque teñen un sistema autoritario. A mí pareceme que un pouco é unha perspectiva equivocada porque realmente creo que o que están facendo eles é unha política industrial a nivel estatal, nunha economía mixta, no que o Estado fixa certos obxectivos, e logo hai como competición entre empresas que poden ser público-privadas ou únicamente privadas. Eu diría que realmente o que están facendo eles un pouco paradóxicamente é copiar un modelo que non se inventou ali, que é un modelo que foi hexemónico nos países europeos, por exemplo, nos anos 50, 60, 70, que eran países con sistemas democráticos, ou digamos, con diferencias entre eles, pero fundamentalmente democráticos. Entón, creo que é posible a planificación e o desenvolvemento a longo prazo en sistemas democráticos e tamén en sistemas autoritarios. Realmente creo que non é unha cuestión de que para sobrevivir á crise climática hai que abandonar a democracia e pasar a sistemas autoritarios no que un grupo dirixente impón obxectivos á sociedade que era a sociedade ou non. Así que eu diría que realmente o fundamental é apostar por esas políticas industriais a longo prazo, que teña participación de diferentes actores científicos, políticos de todo tipo e realmente que haya certo consenso de que sea algo necesario tanto a nivel de país como a nivel xeral de todo o conxunto da humanidade. Eu creo que para min o interesante é por que China, concretamente, é a única que foi capaz de facer este tipo de salto a unha política industrial renovable tan xigantesca e tan potente, pero creo que en Estados Unidos está empezando a facer, copiando realmente deles ese tipo de política industrial, en Europa tamén está empezando a darse pasos, así que eu creo que vai a ser unha competición entre modelos máis que simplemente unha cuestión de os países autoritarios son capaces de facer eso e os países democráticos non. Ops, vaya, está vermello. Sí, depende, claro, a pregunta xeral depende onde, cando, quen, o que. En xeral, as políticas que se administraron, por exemplo, no caso de Galicia, eu penso que
penso que foi o 95% de participación na vacinación, non? Algo impresionante. É dicir, hai unha confianza ou non sei se na ciencia ou nas institucións en algo, non? Pero para seguir, eso é algo maravilloso, non? É admirable. Penso que moito do que se fixo foi correcto, non? Apropiado para o que se coñecía en cada momento. Como dixemos, si a ciencia mide, pero a ciencia é fluctuante, non? E cambia. Hoxe dicimos unha cousa, mañá ao día seguinte outra, non significa que onte estamos mentindo, significa que aprendemos algo máis. Entón, iso é complicado para a sociedade entender, non? Por iso xenera moita confusión. En canto, bueno, Peter Oster é o que comenta sempre, morreron máis de 200.000 americanos por simplemente non vacinarse cando estábamos no pico da ola da onda do B1, non? Bueno, no 2021, non? Había vacinas naquele momento, non había inmunidade, pero xente perderonse vidas, de xente con morbilidades, e xente que hoxe en día vive con tamén outro tipo de epidemia da pandemia, que é a COVID persistente, non? Que vive con síntomas persistentes de fai 5 anos, e seguirá. Depende moito iso, non? Depende moito da sociedade. Para min é máis importante a cultura da sociedade quizás que a información. Penso que en Galicia que se fixo ben, o meu entender, fixose moi ben. Sí. Si, ou as non estrategias ou distintas estrategias, se hai estudos que ti falas de a ciencia mide, eu apelo a esa... Hai moitos estudos, non? Este é un pouco tamén gracioso, pero en Estados Unidos chamámoslle os supervivintes da COVID azuis e vermellos. Non? Os dos estados republicanos vermellos, pois houve máis mortalidade, máis, etcétera. Os azuis, pois, máis sobrevivencia, todo iso, non? Si, existen estudios comparativos, máis que nada no rango de vacinación, non? A aceptación pública do mandato das máscaras, non? Os azuis, pois, eran as máscaras obrigatorias durante longos períodos, houve os cativos nos colexios, etcétera. Entonces, pois, houve menos expansión da COVID, non? Si, está máis... É dicir, non eran dogmas, eran realidades, e incluso dos aerosois ao final xa tamén se recoñeceu, non? Pero é un pouco... Foi así, non? Aquí non foi tan brutal a diferencia, porque todo o mundo obedeceu, non? E todo o mundo cando tocaba, me facía moita gracia, non? Cando decían, sí, bueno, que nada, que non nos traen as vacinas para os cativos aos colexios. Trouxéronos, ao día seguinte estaba todos os cativos vacinados. Non sei se é algo cultural de obedecer nese sentido, de seguir ou de ter unha confianza na ciencia ou nas institucións ou no que quen o diga, pero neste caso resultou moi apropiado, moi axeitado, e eu estaba super contenta cando iso pasaba, cando tiñamos todos, ninguén quería nas vacinas noutros sitios, en outros estados completamente destrozados, etcétera, non? Por lo tanto, é importante. Non sei ben a razón, pero... A ver, eu estudei desde outro punto de vista, que é a cuestión das antivacinas e a xente, o sea, que hai unha distinción aí entre a xente que é antivacinas e a xente que simplemente non se pon a vacina, non? E 5 anos antes da COVID, eu creo que é un estudo de 2015, unha análise, a OMS identificou esa resistencia a poñer, ou indiferencia a poñer vacinas, repito que non é a oposición tal como non me acordo se dos 5 ou 6 desafíos para a saúde mundial. E isto era antes da COVID. Claro, e eu teño comparados datos da xente que non se pon vacinas dos estudos que hai en varios países, non? E, por exemplo, en España, Carlos III estuvo facendo unha serie de oleadas de estudos que seguro coñeceredes. Especificamente, o target, a xente a que lle preguntaban eran únicamente os que non se puseran a vacina. E preguntando por qué. Que é unha proporción pequena, porque, efectivamente, como di Sonia, en España sí que opuso a grande parte da poboación. Ainda que eu creo que todos, se ides todos os anos a poñer a COVID, verdes que tamén diminúe o número. E despois, isto, que ao final non nos chegamos a facer,
pero collín datos de Francia, con unha xente dali, porque en Francia o número de xente que non se puso a vacina é moito maior, que non me acordo se é o 20 ou algo así, en España me parece que é como 8, o sea, non o teño neste momento, pero, bueno, teño na casa. E é tremenda, que son cuestións das que falaba Sonia, a falta de confianza da xente en Francia, o sea, de sectores de xente, incluso un dos estudos que analicei era traballadores de saúde, por tanto, médicos, tal, a falta de confianza no sistema. E eu creo un factor que, por exemplo, comparando España, Europa, con Estados Unidos, aquí hai un sistema público de saúde, que, bueno, explicou no Ángel moi ben, que isto é unha cosa rara, que hai aquí, en Europa e en 4 sitios. E eu creo que eso favorece, porque a xente o percibe como un sistema de saúde que soluciona problemas que san da xente, a pesar dos problemas que hai. En Estados Unidos o sistema nacional de saúde non existe, entón digamos que a confianza eu creo que é distinta, pero bueno, levaría tempo, pero a mí pareceme que é un tema moi importante e é unha das cuestións, desde logo, vamos a analizar e a traballar sobre ela. Eu queria preguntarle a conto desto, que a verdade é que sí que é certo que a adherencia aquí é espectacular, máis ainda en Galicia que en resto de España. Eso está moi ben, o que decides unha confianza na ciencia, nas institucións, que é moi bonita. Isto, sí, no sistema de saúde, hai unha confianza. É certo, pero sí que vexo con preocupación, e non sei se estás de acordo. Bueno, Sonia, contaste moi ben que tamén isto, anticiencias, antivacinas, os terraplanistas non son novos, isto foi de sempre. Pero a mí dá-me a impresión de que isto se está agravando moitísimo pola personalización de información, particularmente entre a xente nova. Ahora todo o mundo lee, está con TikTok e Instagram, escoitas o que queres escoitar. Por iso é cada vez máis importante a divulgación. Moitas veces non tanto a divulgación, eu fago moita divulgación, non sei se cantas charlas de no institutos, pero 30 ao ano dou. E cada vez menos, en vez de darlles mensaxes de contidos, tratos de explicar que o método científico, que por que o que din os científicos é máis fiable, aínda que, como ben contas, podémonos confundir e vamos aprendendo. Isto cada vez é máis importante. É cada vez máis importante traballar, bueno, para min ten que haber un cambio radical, e máis que o que ven que a inteligencia artificial do sistema educativo, pero radical é radical, en contidos, en formas, en todo. Pero explicar, porque senón chegamos a un momento que ninguén sabe que vale e que non vale. É unha confusión tremenda. A personalización da información é crítica, porque é que hai algún rapaz de 25 anos que lê un periódico, unha información, un libro, prácticamente ningún, están todos con TikTok e Instagram. Isto non o vedes como un problema grande que implica un cambio grande que pode ser que este extremando estas situacións? Sí, tamén o vexo como unha oportunidade, non? Hai moita xente, como ben dis, que só ten acceso, bueno, que ten preferencia por ese tipo de acceso de información, pero hai novos referentes. Eu teño colegas en Estados Unidos, médicos, que teñen canais de millóns de persoas en YouTube dando información verídica sobre o colesterol, sobre a dieta, sobre... É dicir, é novos canais de información que hai que saber moi ben seleccionar o que consumes, pero eu vexo como unha oportunidade tamén. É unha oportunidade de chegar de unha maneira rápida, non con esas 20 diapositivas en 10 segundos, pero... Sí, non, pode ser, pero é unha competencia. E tamén o que hai que facer é tamén educar de outro xeito, que vale que non vale. Porque empezas a... Xa te digo, se eres terraplanista, non escoitas nada, non escoitas ou eres antivacinas, non vas escoitar a ese youtuber médico tal, escoitas nada máis que reafirmaste na túa idea. Non pode ser unha competencia de quen máis seguidores teña, se a ciencia ou a anticiencia. Terá que facerse de outra maneira, porque senón igual vamos as de perder, porque se xa entra en xogo outras reglas de xogo fora da ciencia, que é o teu impacto e o marketing, temos un problema na vida, penso eu.
A ver, eu quería comentar algo sobre isto, porque, ademais, quero dicir, eu non traballei en xenómica, pero sí en pensamento crítico. E a cuestión é traballar, practicar na educación, nas clases, o desenvolvemento de criterios para avaliar informacións. É dicir que, claro, é moito máis importante que toda unha cantidade enorme de datos, non? Pois é que eu digo sempre que algunhas cousas destas só se aprende practicando, igual que andar en bici non se aprende cun vídeo. Entón, practicar pois entre diferentes tipos de información, entre diferentes dilemas, que criterios podemos ter. É complicado porque, como di Ángel, efectivamente, neste momento hai moitas canles e entón hai moita xente que, desde o punto de vista epistemolóxico, están nun estadio en que pensan que calquera opinión vale e é difícil, non todo o mundo chega no desenvolvemento a outro estadio no que ven pois que pode haber diferentes opinións, pero que algunhas con criterios poden, non? Entón, desde logo, eu creo que é un tema importante. Agora, sí que diría que a xente nova é a que máis lee, e isto mostran as estatísticas todos os anos, non? Non sei se me dá tempo a facer unha pregunta, porque eu tiño unha pregunta sobre a inteligencia artificial, que falaron Sonia e Ángel, e, indudablemente, para a cuestión da medicina é moi importante, pero ao mesmo tempo sabemos que os centros de inteligencia artificial, e isto enlaza co que falou Xan, pois neste momento son un sumidoiro de enerxía. Entón, non sei como, é dicir, como podemos manexar isto. Será, bueno, non sei, tampouco eu só teño... Basicamente, o que facemos nos é participei nos paneles de inteligencia artificial e todo isto estamos aprendendo sobre a marcha. É dicir, colaboración multidisciplinar, traballamos con computer scientists, con científicos que fan creen estes modelos e basicamente é o mesmo que cando traballas con bioenxeneiros, non? Ti non sabes nada, pero contas o teu soño de investigación e eles dinche, xa moi doado, eso faucho aquí na 2 minutos xa está. Pois esa é a riqueza, non? Interaccionar con moitas disciplinas no que se poida aprender. E ben, vai ser, penso que unha revolución moitísimo máis do que agora mesmo podemos imaginar. Penso, polo que se está avanzando esta velocidade, non? En campos de saúde, non? Campos de robótica, en campos de secuenciación, o proxecto Xenoma, é dicir, agora que se fai nada, non? E isto vai coller unha escalada que hai que estar o día, non? Pero ti te referías, Marilar, a cousas de consumo de enerxético ou así? Sí, claro, Sí. Vexo o dilema, non? O sea, vexo que aí hai, como en moitas cousas das ciencias, vexo que, por exemplo, para a medicina, a inteligencia artificial ten un enorme potencial e ao mesmo tempo, pois, sei que a inteligencia artificial ten un problema de consume unha cantidade de enerxía enorme, non? E eu, claro, estou totalmente de acordo, está claro que para cuestións de medicina pois é fundamental que siga funcionando, pero tamén se está utilizando para cousas, digo porque teño moitas amizades, por medio no que me movo, traductoras e tradutores e ilustradores, e esa xente, o sea, ve como o seu traballo pois é fagocitado por isto. Se hai cartéis de anuncios de festas de pronto de vilas que están feitos con inteligencia artificial e estas cousas. Entón, como manexar isto, non? Un pouco. Queres ti primeiro? Fala ti primeiro. Quizáis un problema aquí, a miña sensación é que hoxe en día usamos inteligencia artificial para designar un grupo de usos que son moi diferentes entre sí. Algúns levan décadas usándose, tiñan outros nomes fai moitos anos, e creo que son usos moi válidos, científicos ou outro tipo de usos.
E hai usos que son moito máis novos, que son desenvolvementos que usan moita enerxía, que algúns usos desos son un pouco absurdos, considero. E realmente son usos comerciais que é un pouco debatible que sexan socialmente tan positivos como poden ser os que se comentaron aquí. E creo que a inmensa maioría do uso enerxético que estamos falando é realmente este último grupo, da inteligencia artificial. Entón, creo que un debate que quizás non é tanto un debate técnico, sino un debate social de que queremos facer con esta tecnoloxía, se realmente merece a pena ese tipo de gastos, se hai que regular, como mínimo facer pagar as empresas que están lucrándose en este tipo de usos, que paguen ese uso enerxético e que se aseguren de que non é uso enerxético de enerxías fósiles, que me parece que é o fundamental en este caso. Pero, parece un debate complicado e, como digo, creo que para min a maior confusión é usar inteligencia artificial para designar cosas que moitas veces ni sequera teñen nada que ver entre sí. Creo que eso xenera moita confusión social en estes temas. Bueno, para min é tremendamente disruptivo e implica un cambio na medicina evidente. Neste momento afecta fundamentalmente ao que a imaxen é procesado de linguaxe natural, pero vai afectar a máis cousas. Pero ten evidentemente riscos. Riscos de aumento de inequidade, isto é evidente. Desemprego non me preocupa tanto porque haberá outros empregos, sempre pasou nas sociedades. Sí que me preocupa moito o tema do que se chama a delegación cognitiva, que moitas habilidades que temos podense perder, porque que poden ser tremendamente úteis noutros momentos, e particularmente a delegación de decisións. Que os xuíces digan, ai, que ferramenta, ou que isto é unha cousa que me preocupa moito. A delegación cognitiva e a delegación de toma de decisións. Tamén preocúpame o mar emprego, porque podes empregar para que o mundo vaya moito máis rápido, como sempre, que non ten xeito, porque entón non vamos polo camiño. Podes empregar para producir máis, ou podes empregar, por exemplo, en medicina, para ter máis tempo para os pacientes. Eu xa lles digo, eu medicina, o único que lle pido a IA de prioridade é que os médicos teñamos máis tempo para coller a man as pacientes, para mirarlle os ollos, que nos quiten a burocracia. Claro, se se enfocan neso, a cousa vai ben. Se se enfocan en producir máis e máis e todo, vai mal. É o que penso, teño medo ao mal uso, ao mal emprego, a unha carreira tola hacia adiante como van as sociedades actuais. Gustaríame que fora utilizada con xeito. E preocúpame o que vos contei, o que é o tema de delegación cognitiva e delegación de decisións, como problemas éticos máis grandes. Por certo, iso dos tempos que os pacientes se está facendo nos Estados Unidos. Tes unha cita co doutor e non toca o ordenador, non? Pon a gravar algo e puxalle, fasache todo o informe en 30 segundos ao teléfono do que falou contigo. Pero, eu teño unha pregunta para vostede en relación en xeral, a protección de datos, non? E como isto pode afectar, aquí non é tan problemático o tema das compañías aseguradoras como é en Estados Unidos, pero que preocupalle este tema en relación ao xenoma? Na parte xenómica preocúpame moito a protección de datos de saúde en xeral. Creo que hai os de xenómica son especialmente sensíveis, pero todos de saúde en xeral. Preocúpame moito en xenómica o que é a xenómica dirixida ao consumidor. Isto que fan testes recreacionais ou test de predicción de riscos sin ningún valor científico en mans de compañías enormes que acumulan unha cantidad de datos. O caso foi, por exemplo, o 23andMe. 23andMe que ten datos que non sei como serán os consentimentos informados, pero temos que comprarlos todos para facer os nosos estudios de IWAS e ora quebrou. Claro, que pasa con todos eses datos? Claro que me preocupa. Isto é unha cousa que me ten moi preocupado. Tamén que, como sempre, todas as cousas disruptivas poden ser empregadas para mal ou para ben. Eu teño un problema gravísimo no meu mundo nunha revista que son un editor en xefe, que temos moitos datos de xenómica de población yugur china, que é unha minoría china perseguida, e temos organizacións de dereitos humanos que, lóxicamente, protestan porque eses datos poden ser utilizados. É como se Hitler tivera saber a quenes son xudeos. E pídenos retirar todos estes datos da revista e dos repositorios que temos para
para que non se pode identificar esta xente. Claro, isto podemos facer, pero tamén a Policía China pode producirlo 24 horas. Todas as cousas crean a reflexión ética e de consecuencias destas tecnoloxías tan disruptivas. Hai que meditalas, hai que debatilas. E non está no debate social, isto me preocupa moito. Cando sei que son cousas que tiñan que se pensar, debatir e falar. Pero, bueno, eu como hai, Sonia, que che vou decir? Eu teño outra pregunta para ti tamén. Por que non ves para aquí? Veña. Agora hai ofertas increíbles. Ben, pois, con esta petición, que estamos un pouco fora. Non, perdón. Non, quero decir que me parece un broche para este foro estupendo que é a petición de Ángel Carceda a Sonia de que volva. Entón, pois, estaríamos, eu creo que todas encantados de ter a Sonia aquí na Ciencia Galega. Entón, moitas grazas aos 4 relatorios que sabedes que serán publicados en Grial. Realmente, pois, foi moi estimulante e dá moito para pensar. E hai preguntas, porque xa sabedes que a cousa pois é que non sempre hai respostas, pero as preguntas son boas. Grazas. Tiña unha pregunta.